ondas, fai maratón. É unha proposta tan bonita, colosal, construindo pontes, Galiza, Portugal. Ponte nas Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Saludo de Manu Chao y de Radio Bemba a toda mocedade de que fai Pontes nas Ondas. La educación es la base del futuro. Es verdad de ser de mayo, a Galicia, Portugal, 24 horas de radio de patrimonio inmaterial. El programa se llama Ponte nas Ondas y es una experiencia que están haciendo niños y niñas de escuelas gallegas y portuguesas. Temos unha ponte unindo os dous países e levámonos moi ben con eles. Comezamos camiño nesta Ponte nas Ondas que neste 24 de abril de 2026 volve a conectar Galicia e Portugal. Máis de 86 centros educativos de 50 municipios de toda a Eurorrexión danse cita desde agora e durante toda a mañá para facer radio, recoller o patrimonio cultural inmaterial que nos une e divulgar o enorme valor da lingua, da cultura e da historia compartida. E ese camiño que hoxe comezamos tamén desde aquí, desde Santiago de Compostela, non só tende unha ponte sobre o Miño, senón que dá o salto entre continentes e levaranos a finais deste ano ata Asia, xa que o modelo Ponte nas Ondas de boas prácticas do patrimonio cultural inmaterial será o exemplo escollido pola UNESCO para a futura plataforma das boas prácticas co PCI, que será presentada no mes de decembro en Xiamen, China. Nese camiño entre culturas e entre continentes atoparémonos a Begoña Caamaño, Letras Galegas 2026 e escritora a que hoxe homenaxearemos durante esta xornada, porque do mesmo xeito que Begoña andivo a terra, como antes fixo Manuel María, tamén nos seguiremos esas pisadas nas que nos atoparemos coa divulgación, coa pedagogía e o xornalismo e coa radio como vehículo de todo o que merece ser contado. Moi bo día, saúdos desde a Facultade de Ciencias de Comunicación da USC desde Santiago de Compostela. Saudamos tamén a todas as compañeiras e compañeiros que se atopan nos outros 9 lugares da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, onde tamén se está a desenvolver esta xornada radiovisual. E para abrir esta xornada de radio escolar nas ondas e por streaming, temos connosco a decana da Facultade de Ciencias da Comunicación, Ana Isabel Rodríguez. Moi bo día. Hola, moi bo día. Ana Isabel, esta facultade xa leva varios anos sumándose a este proxecto a través de diferentes iniciativas. Cal é o proveito que saca a universidade de todo isto? Bueno, pois antes, se me permitides tamén, dúas cuestións moi breves, tamén saudar a todas as colaboracións que tedes tan espalladas, non, por toda a rexión que participa nesta xornada, e parabenizar a Ponte nas Ondas por todo ese éxito que está conseguindo e sobre todo con esa mirada posta, non, nese decembro do 26 que é moi importante. Que saca a facultade ou a universidade desta experiencia? Moitísimo valor. É unha, bueno, forma parte tamén
tamén do ADN desta facultade esa implantación no territorio, os estudos de xornalismo e de comunicación con ese enfoque galego e sobre todo con ese enfoque galego-portugués, porque esta facultade ten tamén moitos vencellos con esa lusofonía, formamos parte de redes tamén de investigación, de pesquisa, de universidades no ámbito desta non só Eurorrexión, senón tamén non só co norte de Portugal, senón con Portugal no seu conxunto, e facemos moitos eventos, tamén encontros científicos, docentes, académico-docentes, e temos ese vencello. E para nos o principal é ver sobre todo a estes futuros, entre algúns haberá, esperemos, xornalistas ou comunicadores que hoxe se aproximan a nós e que tamén nos coñecen. Decana, se hoxe tivese que meter nunha maleta un só son ou unha soa palabra do noso patrimonio, do patrimonio de Galicia, para que os expertos da UNESCO na China entendan o que pasa aquí hoxe, que meterían nesa maleta? A min hai unha palabra que significame moito en moitos conceptos, que é agarimo. Eu creo que agarimo define moi ben tamén o proxecto de Ponte nas Ondas, porque sin ese agarimo manter un proxecto como de Ponte nas Ondas tanto tempo e con tanto esforzo, implicando a tanta xente de tantas xeneracións, sería moi difícil. Con agarimo traballamos aquí tamén todo o día, digamos, nesta facón, ou polo menos o pretendemos. Sí. En tempos de... Bueno, non sei se te corte... No, nada, perfecto, gracias. En tempos de inteligencia artificial, de redes sociais, de contidos efémeros e alfabetización mediática, que é algo do que tamén vai, pois, todo isto, Ponte nas Ondas, que lugar debe ocupar a formación nas nosas crianzas? Fundamental e indispensable, e o galla que fose máis do que é nos centros educativos. Desde aquí tamén sempre lanzamos unhos SOS, por decirlo de alguna maneira, ás administracións que teñen competencias en facer os currículums de esas etapas non previas, tanto desde primaria, infantil, primaria, xa despois tamén no ensino secundario, para que todo que o valor da información, ese coñecemento de como distinguir unha boa información dunha desinformación, que todo eso este presente constantemente, transversalmente, e que forme parte quizáis tamén dese ADN educativo que acompañe os xóvenes e as crianzas desde ben pequeniños hasta que xa recén chegan á universidade, porque esa vai ser a semente do que é o futuro das audiencias, dos consumidores de medios e de información, que necesitan ter esa formación para logo valorar o que é un bon traballo xornalístico. Pois moitas gracias a Ana Isabel Rodríguez por abrirnos as portas dos estudos da facultade, por sumarse unha primavera máis á celebración da radio escolar máis importante de Galicia e norte de Portugal, e da que o gallá salga moitos xornalistas e pasen por aquí de novo. Efectivamente, algúns xa estarán neses contidos que creo que están hoxe pola mañán, que xa hai tamén pegada Facón, sí, con Ulises, con eso, con Cazas con Canto, etcétera, etcétera. Polo tanto, aí tamén estaremos presentes e moi agradecidos desde como non podía ser de outra maneira, un alumni tamén ilustre da nosa facultade. Moitas gracias por todo. Pois moitas gracias, decana. Nos comezamos xornada. Saúdos de Laura Calvelo e de José Manuel Diego. Están desde a técnica Raúl Silva e José Fernández. A ver, conectadevos aí. Un saludito, hombre, claro. Comezamos co CEIP López Ferreiro, de aquí, de Santiago, que está agardando para comezar o seu programa. E facémolo antes presentando en exclusiva. Wow, Laura, unha exclusiva. Isto é, ojito, isto é xornalismo de raza. Pois sí, temos en exclusiva o videoclip e a próxima canción de Uxía, unha colaboración con Malvela, adicada precisamente a unha das nosas protagonistas de hoxe, Begoña Caamaño. Estreamos canción e abrimos xornada co López Ferreiro. Nas ondas do mar de Vigo emerxe unha loira vela, nos teus brazos o abrigo, na tua fronte unha estrela. Vestidiña de cor lila, defendendo a
Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Saludo de Manu Chao y de Radio Bemba a toda mocedade de que fai Pontes nas Ondas. La educación es la base del futuro. Fai un trato co galego, especial xornada multimedia de Radio Escolar Ponte nas Ondas. Bo día a todas e todos. Benvidos e benvidas ao programa da Radio do López Ferreiro. Hoxe, retransmitindo desde os estudos da Radio da Facultade de Xornalismo, na Universidade de Santiago de Compostela. No faladoiro estaremos Leire, Aitana, Amelí, Elisa, Lía, Luca, Fuco, Roque, Erea, Ainara, Iria, Mariña, Pía, Rosalía, Alessandra, Sira e Sergio, en representación do alumnado de quinto de Educación Primaria, do CEIP López Ferreiro. En representación do alumnado de sexto de primaria estamos Sergio, Mauro, Martiña e eu, Sabela. Un marcheo de ilusións e palabras que partiron nos devolven novos. No control técnico está unha representación do alumnado desta Facultade de Xornalismo, José Ramón Fernández e Raúl Silva. Tamén nos acompañan os nosos mestres Alberto e Ana. Xunto a eles está Xosé Manuel e Laura, compañeiro de Ponte nas Ondas. Destacar, antes de nada, que hoxe estamos aquí, nesta xornada de Radio Escolar Multimedia, con motivo do 31 aniversario do colectivo Ponte nas Ondas. Queremos poñer en valor o seu importante traballo durante estes 31 anos, implantando a radio escolar como ferramenta pedagóxica nos centros educativos e prometendo o noso patrimonio cultural inmaterial. Grazas, Ponte nas Ondas. Ao longo deste programa daremos conta da nosa campaña educativa. Fai un trato co galego, unha proposta do noso centro para fomentar o uso da nosa lingua entre a comunidade educativa desde o curso 2020-2021. Ata levou o Premio de Innovación Educativa en Dinaminación Lingüística no curso 2022-2023. Ademais de participar nos dos últimos cursos, nos programas 21 días co galego no 2024 e en Falamos Máis no 2025. A partir das preocupacións que tiñan as familias polo pouco uso do idioma galego, entre o alumnado xurdiu a necesidade de darlle un novo impulso e poñelo en valor entre os nenos e as nenas. Falando que xente pola mañá, escoitarei e saberei o que pasou polo meu lar. Queremos que a nosa comunidade educativa faga un trato co noso idioma e sexa quen de animar a cidadanía de Santiago a facer un trato co galego na rúa, no comercio, nos centros de saúde. Nun primeiro momento, achegouse a proposta ao alumnado e ao persoal docente e non docente. Despois, as familias e, a continuación,
Realizouse diferentes materiais para dar a coñecer a proposta aos distintos sectores da sociedade local. Queremos que Compostela faga un trato co galego. Tamén queremos destacar as propostas de aprendizaxe e servizo que fixemos con Agadea, Asociación Galega para a Axuda dos Enfermos de Alzheimer, e coa aula de maiores da Biblioteca Ánxel Casal. Podedes estar ao tanto de todo o que facemos dende a páxina web do centro e nos blogs e o Instagram do equipo de dinamización da lingua galega. Imos debullar máis sobre a nosa campaña, falando das 3 vías onde actúa. Xoga en galego. A partir do libro de memoria, un conxunto de textos ilustrados por alumnado e que son unha escolma da tradición oral das súas familias, xogamos con fórmulas de tradición oral. Rabo de boi, rabo de bestas, dixo meu pai que estaba nesta. Tamén cos xogos elaborados polo equipo de dinamización da lingua galega a través do programa Donas de Sí, como xogo de cartas das nosas mulleres imprescindibles e da guía digital de xogos que podedes atopar en YouTube. Costureiras enredaron, cose, ponte, coseman. 1, 2, 3, zapatillo quieto e... Neste momento estamos traballando sobre un novo libro que ademais incorporará textos en linguaxe pictográfica e con códigos QR. Atende en galego. O noso alumnado anima as persoas de diferentes institucións e establecementos da contorna a prestar atención ao público do noso idioma. Realizamos unhas grabacións e vídeos recollidos nos nosos blogs e na nosa conta de Instagram, onde promocionamos estes negocios e establecementos e promovemos contidos a favor do uso do galego e dos lugares nos que se emprega o noso idioma. Ola, amigas, cando queirades vir por cousa linda, que saibades que vos atendemos en galego. Estamos na Casa do Taberneiro e aquí atendemos en galego. Na librería Conceiro atendemos en galego. Nesta barbería fálase galego. A librería Couceiro, Casa do Taberneiro ou Tenda de Cotío son algúns dos establecementos que participaron nesta proposta. Ademais, agasallámoslles cun selo adhesivo para premiar e identificar aquelas empresas ou organismos que se unen á nosa campaña.
A raíz do toxo verde. Relaciónate en galego. Empezamos subindo ao noso blog as mensaxes de persoas coñecidas e recoñecidas que animaban a falar en galego e despois a través dunha conta de Instagram. Comenzamos polas familias e outras persoas da comunidade educativa, pero agora xa se suman persoas moi coñecidas. Ola, amigas, cando queirades vir por cousa linda, que saibades que vos atendemos en galego. Estamos na Casa do Taberneiro e aquí atendemos en galego. Na librería Conceiro. Ola, son Guardis Martín Rey, son a alcaldesa de Santiago. Ola, eu son Esther Estevez. Hola, somos Tanxugueiras. Hola, amigas, hola, amigos, son Paco Nogueiras. Nestas mensaxes anímanos a desenvolvernos en galego, no día a día. Fai un trato co galego. Fai un trato co galego. Fai un trato co galego. E ti? Fai un trato co galego. Neste punto temos que destacar a labor que fai polo galego o grupo de teatro López Ferreiro. E que é mellor para contárnoslo que o seu director. Que pasa, Alberto? Hola, Alberto, contanos un pouco de ti. Hola, bons días. Eu son Alberto Martínez. Levo 4 cursos no Colexio de Educación Infantil e Primaria López Ferreiro, daqui de Santiago, como mestre de Educación Infantil. Levo 2 cursos como coordinador do equipo de dinamización galega. Sabemos que tiveches experiencia nas artes escénicas. Que che levou a facer teatro co alumnado do López Ferreiro? Eu fixen teatro dende fai moitos anos, máis ou menos cando tiña a vosa idade. E tamén, sobre todo, durante os meus anos universitarios. Cando comecei neste cole no 2023, collín a batuta como director da compañía de teatro e levamos participando cada ano no certame de teatro intercentros de aquí, de Santiago de Compostela. Que relación hai entre o teatro e o fomento do galego? A ver, principalmente, as obras que facemos están en lingua galega, eso xa é un punto importante. A partir do teatro, eu considero que non solamente se fomenta a expresión oral, a corporal, e tamén o medo a perder a vergonza. Tamén é unha ferramenta moi importante para dinamizar a nosa lingua. A primeira obra que fixemos, que o seu nome era justamente Fai un trato co galego, trataba sobre o retroceso da nosa lingua na poboación de Galicia. De feito, a obra do curso pasado falaba dun ilustre galego como Castelao. Por suposto, con motivo do 75 aniversario do pasamento de Castelao, quixemos facerlle unha homenaxe a un dos referentes máis importantes de Galicia. Demos unha volta ao clásico biopic de Castelao que vemos no cine, e nesta obra créase un director, unha guionista máis ben, crea o guión definitivo para unha película sobre a vida de Castelao. Pero a directora desta película, cando acolle e quere facer esta película, innova tanto que mete trends de TikTok, mete retos virales, porque quere facela máis moderna, máis adaptada ao público de agora. E todas as túas propostas tiñan relación coa lingua galega? Non todas. Outras obras que viñeron despois non falaban da lingua, pero tocaban temas moi importantes da sociedade actual. Por exemplo, a invasión de especies exóticas na flora e fauna galega, ou a crise da vivenda, que xusto estamos ensaiando con este grupo que veu hoxe a falar á radio, ímola representar o 5 de maio no Teatro Principal de Santiago. Podedes ver todas as nosas obras no blog de Fai un trato co galego. Moitas grazas polo teu tempo, Alberto. Agardamos seguir vendo máis obras no futuro e poder participar nelas. Moitas gracias. Foi todo un placer. Isto da radio é unha pasada. Contos de medo e verás as ondas do mar.
fai un trato co galego, animan o alumnado a expresarse en galego e a valorar a súa utilidade. Entendemos o uso do galego como algo natural e enriquecedor na vida cotiá e poñemos en valor o noso idioma, con todo o alumnado, tamén o que procede do estranxeiro, amosando que o galego é unha lingua útil e válida en calquera ámbito. Queremos dar as grazas a toda a comunidade educativa do CEI López Ferreiro e ao colectivo Ponte nas Ondas por fomentar a radio como instrumento pedagóxico. Fai un trato co galego. Begoña Caamaño, Letras Galegas 2026, adentrouse no xornalismo desde a súa formación docente, unha faceta pedagóxica que transloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, que onde estudastes, ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro, non só onde estudamos, sino onde en aquel momento que era tan potente, donde nos formamos realmente, non era só estudiar, sino formarse, revelarse e tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantis foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo o xusto o momento de, efectivamente, deixar sair todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E eso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento, e era o contexto social, e era a realidade do barrio, e era a realidade da cidade de Vigo, onde o alumnado estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que grazas a que seguimos sendo un barrio máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Non sei se que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, bueno, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento me lo estaba pensado. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña. E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo a comigo. Tiña esa maxia así.
E ti quedaches moito con ela nos micros, Uxía, facendo radio con ela, man a man. Sí, xa moi a posteriori na Radio Galega en Compostela, e aprendi moitísimo, claro, tive o privilexio de formar parte dese programa Andando a Terra, que para min supuxo a abrir as portas do mundo musical de moitísimos países. Algúns coñecía máis, xa os coñecía eu, e outros non, pero despois tive a oportunidade de escoitar a súa análise sociopolítica, en fin, e magistral. Entón, bueno, foi un privilexio. Tamén coincidín no Diario Cultural. Eu facía comentario crítico semanal durante moitos anos, e en algúns deles estaba Begoña presente tamén. Entón, a información cultural tamén é algo que marcou moito a trayectoria de Begoña e a miña. E tú me rindo, porque a etapa que eu coincidín con Begoña aquí na Radio en Vigo, claro, non facía este tipo de programa, que me podo imaginar con que prazer o faría. Pero si estou lembrando as súas crónicas, as súas noticias, que creo que o mellor Bea se lembra, non? Cando Begoña facía información, polo xeral información municipal ou información laboral, información do Vigo da reconversión, do Vigo da movida, do Vigo da droga, das leis contra a droga, manifestacións, rúas cortadas, Begoña polo medio, co seu magnetofón. Había un magnetofón pequeniño que xa era un adianto poder levar un magnetofón na man. Ti chegabas, puñaslle o señor de turno o magnetofón a tal ou tal, grababas e non podías mandar esa información á radio. Tiñas que sair á rúa, patear o que tiveras que patear para chegar á tua emisora, e se chegabas con tempo ben, e se non te parabas na casa de alguén, petabas na porta que te dixeran usar o teléfono, porque había que mandar a crónica. Claro. Todo isto, a cuestión tecnolóxica é ben importante. E aí estaba tamén unha Begoña gimnástica. Quero decir, ela era quen de xogar hasta o último minuto por levarse esa información que somente tiña ela e que a compartía coas compañeiras. E se volvemos a Ponte nas Ondas, cantas Begoñas Camaño pode haber nas aulas de Ponte nas Ondas? Pode haber xente que está, nenas e nenos que están estudando e de repente, cando chegue o momento de estudar ou dedicarse a algo, digan, igual era a miña vocación. Sí, pois mira, eu estaba pensando cando comentabades que Begoña Camaño chegou ao eixo da comunicación por azar, non? De forma fortuita, porque ela estudou outra cousa e o que a comunicación, o xornalismo non era unha profesión que no momento estivera na cabeza como unha primeira opción, e menos para unha muller. E sí que me chama a atención o feito de que fora algo tan vocacional, que levase tan dentro e que chegara de forma tan directa e de descubrirse, no, que realmente iso era para ela nun momento no que as facilidades eran nulas para descubrir ese mundo. Eu que tive a sorte de ser unha alumna de Ponte nas Ondas, xa non das primeiras, xa pillei o proxecto avanzado, cando xa era quizáis un pouquiño máis habitual ter unha radio escolar, ter profesorado que soubese un pouquiño de radio e que se metese iso pouco a pouco no alumnado. Pero cando isto naceu nos 90 tivo que ser unha revolución, claro, o feito de dar ao alumnado a oportunidade en igualdade a rapaces e a rapazas de que se escoitase a súa voz, non somente no centro educativo, senón incluso máis alá das fronteiras galegas. A comunicación con a lusofonía, que é outro dos piares de Ponte nas Ondas. Eu penso que, aí está claro que hai moitas Begoñas Camaño que descobren a súa vocación gracias a Ponte nas Ondas. Era un Begoña, a lusofonía, ela ten participado en conferencias internacionais, pois o ben co galego integrado directamente en portugués. E Begoña, compañeira. Quen ten ese expediente? Nas ondas do mar de Vigo emerxe unha loira vela, nos teus brazos o abrigo, na tua fronte unha estrela.
O campo é cultura, é memoria. E nós hoxe queremos afondar na memoria colectiva do agro con este podcast titulado Onte, hoxe, mañá e sempre O agro. Unha rapaza do Foxo lé poemas de Olga Novo. A terra é como un corpo que respira para nós. Non hai futuro sen terra. Ei, contáronme que dunha volta Lamas Carvajal sentenciou o labrego era quen sostiña o mundo. Pedazo frase, meu. Pero as labregas? E as labregas? Iso do agro queda un pouco lonxe para nós, non? Quedará para vós. Na miña casa seguimos vivindo do agro. Miña nai ten vacas, botámolas para o prado todos os días. Os prados son o casto, a braña redonda, o baliño, a cerrada de abaixo, a pichola, etc. As vacas son de carne, teñen becerros que maman o leite. Algúnas teñen nomes, a vermella, a cuca, a toura, a brava, o todoterreno, a paloma. É todo o reinado, a condesa, a marquesa, a princesa, fáltanos a raíña. Cada día hai unha dura rutina de traballo. A rapaza do Foxo segue a ler poemas de Olga. Somos da terra, e da herba que medra, e do leite quente das mañás. Teño unha idea. Analicemos o pasado de agro en Galicia e miremos o presente. Como é agora o conto das labregas? O agro non é pasado, é a vida que segue respirando e que merece ser escoitada. Fuches ao Foxo. Fun. Piche las nenas. Bin. Deches o bolo. Dei. Bueno. Que pasa, meu? Ves do Foxo? Veño, bro, anda ali con proxectos sobre o agro. Teñen todo super estético. ¡Obvio! A mesma rapaza do Foxo lé agora poemas de Rosalía Fernández Rial. Arei e sementei. Boca abaixo, amamanto a risa da terra, danzando o cultivo, a fertilidade, para agromar de novo da infinda protestade de crear. Mírenme, miren os meus brazos, arei e sementei. Traballei na corte, e ningún home o fixo nunca mellor que a min. E acaso non son unha muller? Sí, unha muller labrega. Chámome Xinelia, teño 79 anos. Pois sí, temos aquí unha labrega de verdade, a miña avoa. Hola, aboiña. Hola. Entrevistémola. Aboa, agora na casa temos lavadora, electrodomésticos e ata internet. Teño entendido que as casas de antes eran de pedra, tiñan lareira para quentar e cociñar, e moitas veces convivían animais e persoas preto. Lembraste de como era cando eras pequena? Como era a túa casa? Pois a miña casa vivíamos a xente, a máis os animales, todos na mesma casa. Vacas, porcos, galiñas, todos así, un conxunto. E a cociña era de terra, e tiñamos unha lareira, facíamos ali o lume porque non había luz, e había que facer lume para que se vira a xente, porque non había nada. Cando os nosos papás prendían unha vela, decíamos, así será a luz eléctrica. E non, hoxe ainda que prendamos 7 ou 8 velas, non se ve como a luz. Os tempos campearon moito. Antes, as familias traballaban no campo, cultivaban millo, patacas, trigo, tiñan hortas. Todo era manual, non é como agora que hai tractor, vendes o leite e mercas no súper para comer. Que era o que máis traballo daba? Vostede andaba ao xornal? No, ao xornal non andaba, pero traballaba na casa. Había que cortar o toxo, nos chamamos o podón, outros chaman o podo, despois traíanse os carros de toxo para a casa, facíase chamábamos unha pila para todo o ano, despois estrábanse as cortes, que era o que había nas casas, carvacas, facíase a cama, e despois quitábase ese abono, levábase para arvejas, acendíase, labrábase, e despois botábase os produtos, centeo, trigo, patacas, millo, todo eso. É todo á man, e sachando con a sacha todo á man. Non había outras cousas.
En canto aos animais, había animais para traballar, para comer, había animais para o transporte como os cabalos. Logo da casa, as vacas, os porcos, as galiñas. O toxo era unha planta moi importante. Para que se usaba? Por que era tan importante o toxo? Pois quentábamos o forno para facer o pan, que se amasaba, o centeo, o millo, botábase un pouco niño de trigo, e amasábase nunha artesa, ainda hai algunha por aí, e despois quentábamos o forno, e metíamos o pan ali, para cocer, 7 ou 8, chamabanlle pan de millo, e así, era a nosa vida. Antes, as nenas e os nenos xogaban a corda, a mariola e mesmo facían bonecas de trapo. Agora tanto día coa maquinita e moitas veces nin coñecen ao veciño. Como é un día normal cando eras pequena? Había moita xente na aldea? Pois sí que había moita xente, había os xuntanzas que non as hai agora. Xuntábamos todos, vellos, mozos, íbamos ás festas andando, viñamos dar festas andando, cantábamos polos camiños, era distinto da hora. Ahora todo é solitarios e así. Apreciábamos os nosos maiores ou os nosos vellos. Se viña unha persona maior con feixe de leña ou un saco de patacas, íbamos e collíamoslo, axudámoslo, e así. E agora non, agora cada un anda ao seu e máis nada. É así. A vida cambiou moito, moito. Éramos moi unidos. Agora non, a xente unha marcha adiante, outra de atrás e na máis. E os vellos, pois, débense de apreciar, porque son os que nos enseñaron todo. Porque estudiamos nos libros, estudiamos en todas as cousas, pero o respeto da xente enséñanosla os nosos avós e máis os nosos pais. Respetar a xente, a querela e a disfrutar deles, que é o máis bonito que hai. Disfrutar os abuelos dos netos e os netos que disfrutan dos abuelos. A mesma rapaza do Foxo segue lendo poemas de Rosalía Fernández Rial. Miradia, ela é o ollo do furacán. O seu inspirar atravesou séculos para alentarnos. Se deixades que vos arrole, espertaredes cun corpo arbóreo. No único bosque que Truz sementou para vos. Nena, perdona se cho pido un pouco pan de millo, que doutro non o hai, porque nos vimos na costa do Navallo, cansados do traballo, queremos merendar. Porque nos vimos na costa do Navallo, cansados do traballo, queremos merendar. Aboa, que botas de menos da aldea de antes? Que che parece a vida dos nenos e nenas de agora? Bueno, agora é máis sodes máis libres. Antes non estábamos libres, tiñamos que axudar aos nosos pais, aos nosos abuelos, íbamos pouco á escuela, que tiñamos que traballar. Antes non se iba á escuela como agora. Sabemos ler e sabemos algo, pero non como agora. Tiñamos que traballar na casa, pois aprendíanos a lavar, a limpiar unhas patacas, eu que sei, cousas distintas. Íbamos á escuela, tiñamos unha tarde que nos enseñaban a coser un botón. Agora quen sabe coser un botón? Nadie. É así. Éramos pequenas, que eu era pequena, e xa tiña que muxir nas vacas, e á man, para axudar aos nosos pais a ter conta da vida, que non había onde ganar un peso. Sinelia, gustaríache volver aos tempos de antes? En algunhas cousas sí, noutras non, porque agora é vivir a vida. Querer así a xente e apreciala, gustaríame aos tempos de antes. E as reunións que tiñamos era máis familiar, máis, eu que sei, máis de outra maneira, máis querida as cousas. Agora non, agora somos máis... As mans saen da terra, como se fose unha raíz. Non hai futuro sen terra, nin memoria sen quen a traballa. A identidade galega é a identidade labrega. E ata aquí o noso programa. Onte, hoxe, mañá e sempre. O agro!
Marchamos, pero quedamos ca esencia, a terra que nos dá a vida. E, como dicía Castelao, xa vai sendo hora dunha moeda galega na que teremos que estampar a cara dunha vaca. Grazas por escoitarnos en Foxo nas Ondas. E grazas unha vez máis a Ponte nas Ondas por poñer en valor o noso patrimonio inmaterial. Imos pro campo, unha banda de mulleres e de homes traballando. Comentábamos antes que a vertente pedagóxica inspira moito a carreira de Begoña. Non sei se docente vocacional ou non, xornalista vocacional, si seguro. Efectivamente. Xa, eso, penso que o magisterio foi a opción posible nos medios nos que tiñamos familiares. Pensade que daquela para estudiar xornalismo había que irse a Madrid, o sea, non é só que non houbera en Vigo, é que o sitio máis próximo onde se podía estudiar xornalismo era Madrid. Entón era algo que ela que o que quería era tamén rematar pronto e comezar coa vida activa pronto. Non se plantexou facer unha carreira superior, cando antes efectivamente xa non eran tampouco todo grados, eran os grados medios e os grados superiores. Entón pensou en unos estudos medios para rematar en 3 anos e que non foran un perxuicio económico grave, que non supuxeran un perxuicio económico grave na familia. Entón estudiou magisterio pois porque estaba aí ao lado e algo había que facer e tal. Sin tempo siquera a descubrir se aí podía haber podía enganchar vocacionalmente con eso, porque non tivo nin tempo siquera. Ese verán que rematou os estudios cando empeza a facer ese curso en Radio Noroeste e aí é onde cae absolutamente rendida, non? O sea, eu creo que isto que conta María Xosé, esa actividade frenética, ese, se xa falábamos antes dese rexurdir de onde sae esa forza do activismo aquí no instituto, con todo o que pasa nesos anos en Vigo, que imaginade, non? Non sei, pois non o podedes lembrar, pero a reconversión naval, a fábrica de Álvarez, o peche de Álvarez, que foi un momento en Vigo moi potente, o sea, de actualidade e de loita sindical e obreira nas rúas continuo. Entón, como di María Xosé, pois igual tiñas que estar nunha mani en non sei onde e ao mesmo tempo estaban, non sei, explotando cosas ou cortando tráfico en outro sitio e aí ela atopou un sitio magnífico onde efectivamente toda a súa preocupación, todo o seu o que ela tiña na cabeza perfectamente feito estaba na vida, o sea, estaba aí en directo, ¿no? E el podía estar ali, recollelo, transmitilo, contalo, claro, o sea, como non ia a enamorar. De todos os xeitos, eu sempre creo que o que estudas deixa como un pouso aí, non? Ainda que non sexa a túa vocación clarísimamente, non? Porque, por exemplo, estudiei filoloxía e acabei na música, pero o amor á palabra está tamén na música. E no caso de Bego sempre vexo na súa obra unha vocación pedagóxica tamén e didáctica. Entón está aí bueno, en Morgana en Esmelle é moi claro, e en Ciencia tamén, pero en Morgana en particular. Entón sempre hai algo que queda aí como un pouso, non? E que está presente tamén na súa maneira de comunicar, seguramente, non? Pero a mí gustame moito tamén que se vexa nos libros esa vocación didáctica. Eu vexo moi clara tamén, tanto nos libros como no pouco que puiden escoitar dela, de Andando a Terra. Vamos, unha comunicadora que quen era a moitos profesores, eu incluída, saber comunicar e saber chegar e transmitir desa forma. E ela, ademais, vamos contar unha anécdota que é moi divertida, creo. A mí contou má Ceci García,
estaba naquel momento no posto que ela deixara en Radio Popular para pasar a Radio Galega. Entón eran Sefi, Amanda e Begoña, eran as tres patas dos bancos que montaban os follóns nas roldas de prensa. Houve unha folga de bombeiros de Vigo. E entón, nas instalacións que teñen saindo cara a Redondela, subiran por unha escaleira desta de bombeiros e se colocaran nunha parte alta os bombeiros alá arriba, coa súa reivindicación, e os xornalistas abaixo. 1 hora, 2 horas, desesperada Begoña, dixo, eu subo. Claro, imagino perfectamente. Eu subo, e vai Sefi, pois eu vou contigo. E vai a Begoña subindo, e cando no momento dado mira para baixo e dice, teño vertixe. Claro, pero... Aí quedou. Entón, os bombeiros que estaban arriba desencadenáronse, baixaron para salvala e lles puxo magnetofón. E coas declaracións, despois subiron os demais periodistas que estaban abaixo, subiron todos como gracias a Begoña, tiveron esa información. Os bombeiros conseguiron a súa primeira páxina. Eles conseguiron a súa crónica. A ver, esa era Begoña. Retomando o tema da pedagogía, claro, é que facer pedagogía, igual ti como docente podelo decir mellor, é facerse entender. Unha cousa é divulgación desde o xornalismo, que é contar, intentar explicar, pero eu creo que a pedagogía vai máis alo de eso e é facerse entender. Eu creo que igual esa pegada do sindicalismo, da loita sindical, que o que busca o sindicalismo é facerse entender, puido inspirar eso. E conseguir que o que ti consegues que se entenda, ademais interese e prenda, efectivamente. Sí, é ainda máis complicado que facerse entender. É conseguir contarlo de tal forma que resulte de interese, resulte útil, resulte agradable para outra persoa, de tal forma que, sí, que prenda. Ola a todos e a todas. Somos un grupo de alumnas e alumnos do CPI de Ponte Carreira, no Concello de Frades. Sabedes o que é un CPI? Pois son as siglas de Centro Público Integrado, é dicir, un mesmo cole en que convivimos alumnado de infantil, primaria e secundaria. Por iso, hoxe estamos aquí, rapaces e rapaces, de sexto de primaria e de segundo da ESO, ademais de compañeiras de outros cursos para a parte musical, porque sí, despois haberá música en directo. A que xa non lembrades como se chama o noso concello? Pois Frades, xa vos acabamos de dicir. Frades pertence á comarca de Ordes, no interior da provincia da Coruña, a unha media hora de Santiago máis ou menos. Somos algo máis de 2000 habitantes e case toda a veciñanza se dedica ao sector primario, sobre todo a gandería de leite. En Frades temos alrededor de 10.000 vacas, 5 por persoa, e ben orgullosos que estamos diso. Pero hoxe non queremos falarvos de vacas, senón de outra das nosas riquezas. Pero non é unha riqueza material como a das vacas, ou os nosos ríos, os montes, a paisaxe, que tamén son patrimonio material. Hoxe imos falarvos da toponimia. E que ven sendo isto da toponimia? Pois o conxunto dos nomes dos lugares en que vivimos as persoas, das parroquias, das aldeas, das cidades. Ben, nós de cidades pouco imos falar, porque en Frades non temos ningunha, nin falta que nos fai. E non soimos contarvos algunha cousa sobre toponimia, senón sobre algo aínda máis interesante, a microtoponimia. É dicir, os nomes dos camiños, dos regatos, dos terreos de cultivo, dos muiños, das fontes, dos penedos, das casas, porque en Galicia temos o costume de poñerlle nome a absolutamente todo, en que en cada concello existe milleiro de microtopónimos que só coñece a xente que vive ali. Por iso, este curso no noso CPI estamos desenvolvendo un proxecto chamado Cada nome conta unha historia, no que participa toda a comunidade educativa, pero toda, o alumnado, o profesorado, as familias, a veciñanza. O noso obxectivo é recoller cantos máis microtopónimos mellor, para logo incorporalos a unha páxina web chamada Galicia Nomeada, que coordinan a Real Academia Galega e máis a Xunta de Galicia. Xa levamos anotados un montón deles, pero queremos seguir recollendo máis, tantos como poidamos.
E son as persoas maiores as que coñecen eses nomes. Temos a todos os nosos pais e nais, avós e avoas, veciños e veciñas, traballando arreo para nós. Mesmo estamos apuntando tamén nomes pertencentes a outros concellos próximos, como a Mesía, Oroso ou o Pino. Non teñen a sorte de ser de Frades, pero querémolos igual. E por que facemos iso? Porque somos conscientes da importancia que ten conservar ese tesouro de palabras. E tamén da urxencia por facelo, porque tal vez dentro duns anos xa sexa tarde demais. A sociedade actual xa non lle presta tanta atención a estas cuestións, e temos que aproveitar a sabedoría dos máis vellos para que ese coñecemento non quede polo camiño. Este proxecto dános a oportunidade de falar cos nosos maiores, e diso sempre se aprende. É certo que queda moito por facer neste labor de recollida, pero antes ca nós xa houbo quen lle dedicou moito tempo. Ides escoitar a Vicente Feijóo, coordinador técnico do proxecto Galicia Nomeada, do que antes vos falábamos, para que nos explique que é exactamente a microtoponimia e de onde procedían tradicionalmente eses nomes que se empregan para identificar cada unha das pequenas partes en que se divide o noso territorio. A microtoponimia son os nomes das leiras, das fontes, dos penedos. Chamámoslle microtoponimia porque son eses nomes que identifican partes pequenas do noso territorio, non? A macrotoponimia son os nomes dos concellos, das parroquias e das aldeas. Cada propietario prácticamente poñalle un nome distinto á súa propiedade, non? Se temos un sitio onde hai carballos, pois ao mellor poñalle a carballeira, non? Se temos un sitio abundante de auga, pois poñalle a lama, por exemplo, non? Ou se nun sitio se sementaba trigo, pois chamabanlle os trigás, e noutro sitio se sementaba liño, chamabanlle os liñares, non? Quero dicir, hai un montón de circunstancias, pero sobre todo a orografía irregular que temos que fai que poidamos poñerlle nomes a moitas partes do noso territorio diferentes para diferencialas, non? Tamén lle poñemos nomes ás vacas, aos camións, ás embarcacións, poñemoslle nome aos propios veciños, non? Que todos teñen algún alcume, ás casas, poñemoslle nomes, non? Temos esa tendencia a poñer nome a todo. Para contarvos algo sobre a toponimia de Frades, o lóxico é comenzar polo nome do noso concello, que por suposto tamén conta unha historia, porque pese a chamarse Frades, parece que ali non houbo nunca un mosteiro nin convento. A súa orixe semella estar en que parte dos terreos do noso municipio eran propiedades dun mosteiro moi importante e relativamente próximo, o de Sobrado dos Monxes. Claro. Frades é tamén o nome dunha das parroquias do Concello, cuxa localidade máis coñecida é a Ponte Carreira, un nome que xa explica el suíño. Era a ponte pola que antano pasaban os carros. Pero temos aínda 11 parroquias máis. Vamos contarvos de onde veñen os seus nomes respectivos. Empezamos polo A. É a primeira parroquia que nos aparece é Abellá. Aínda que pode aparecelo, Abellá non ten nada que ver coas abellas, nin coas abelás ou as súas aves as abeleiras. Todo indica que Abellá procede do indoeuropeo, unha lingua moi antigua, moito máis que o latín, e que está relacionado coa abundancia de auga. A verdade é que soa bastante creíble, porque na parroquia de Abellá e en todo o concello de Frades temos agua por todas as esquinas. Aiazo ten tamén un nome prerromano, tal vez relacionado de novo coa presenza de auga porque está pegadiño ao río Tambre. Outras teorías din igual que ten que ver con latín adjacere, que significa estar ao lado. Non sabemos ao lado de que, quizáis do propio río. O mesmo con algar relevante, un home de nome Aliaz ou Allaaz. Como non o sabemos seguro, preferimos deixar a orixe de Aiazo mergullado no misterio. Sexa como sexa, estades convidados á festa da merenda, a gran celebración desta parroquia. A continuación ven Añá, cun nome así de curtiño, só 3 letras. Neste caso sí que se sabe de onde ven, de Villa Aniagna, é dicir, a casa e os terreos de alguén chamado Anius. De seguro, a persoa máis importante da contorna. Villa desaparece do nome, e Aniagna convértese en Añá a medida que a lingua evoluciona do latín ao galego, por unha serie de fenómenos lingüísticos dos que non imos afondar para que non pensedes que somos uns pesados. Toca agora célticos, que ten un nome moi chulo, porque é así como os romanos chamaban aos membros das tribus que vivían en zonas da Península Ibérica. Pois ese aos celtas, mirad hoxe día xa non hai cousas que chaman celta. Empecemos polo equipo de fútbol. Pois todo iso dos celtas ou os célticos precede hai miles de anos, e parece que daquela xa había xente vivindo en Frades. E a quenda de Gafoi, a parroquia en que está o noso cole.
Lembrádese que vos contamos dos nomes relacionados con alguén importante? Pois a Gafoi pasa o mesmo. Provén de Villa Gafoni. Isto é a propiedade dun tal Gafóns, que xa ninguén lembra quen puido ser, pero que deixou a súa pegada na nosa toponimia. Como é que Villa Gafoni se transformou en Gafoi? Porque Villa desapareceu, como sempre, e a Gafoni queulle o N pola evolución da lingua. Pois como prometido e débeda, imos facer agora un descansiño no programa para lle dar paso a nosa primeira actuación musical. As nosas compañeiras Irene, Elba, Nadia, Noa e Omar van tocar unha peza chamada Xota de Santalla de Moar. E tras da música, seguimos falando de nomes. Fixadevos que curioso. En Frades temos unha parroquia que se chama Galegos. E por que se había chamar así se galegos somos todos? Pois seguramente para se diferenciar de outros habitantes da contorna chegados de fora. Ou incluso dos célticos, da parroquia do lado. Quen sabe? A parroquia de Ledoira tamén ten un nome un tanto complicado de pescudar. Por iso existen varias teorías, desde que se refire a un lugar en forma de val, e ben podería ser porque esta parroquia tamén está carón do Tambre, ata que fai alusión a un terreo recollido, apartado ou illado do resto. Ou tal vez sexa un fito topónimo, é dicir, un nome relativo a algunha planta, neste caso loureiros ou lamigueiros. Así que, de novo, todas as opcións quedan abertas. Coa seguinte parroquia, Mesos, a cousa tampouco está clara, pero todo parece indicar que o seu nome está relacionado coa forma do terreo, porque Mesos é a zona máis chá do concello, de modo que o seu nome podría provir da mesma raíz que Mesa, é dicir, un lugar elevado e plano, como a desta parroquia. A parroquia de Moar ten un nome vinculado a un elemento da paisaxe, as pedras, porque as pedras grandes e redondas tamén se chaman moas, por similitude coas da Boca. Un moar é un sitio onde hai moitos penedos, e basta dar unha volta pola zona para ver que así é. E Moar tamén está ao seixo, referido a un tipo de rocha. E a pedreira de arriba, a pedreira do medio e a pedreira de abaixo. Será por pedras. Imos coas dúas últimas parroquias. Papucín chamase así por algo xa visto. O dono dos terreos era un tal Papucinos.
cuxo nome serviu para bautizar a parroquia. O Villa Papucine medieval pasou a Papucín seguindo os pasos dos que xa falamos antes. Villa desapareceu e a Papucini, co tempo, caeu o I final. Quédanos Vitre. Estamos ante outro nome de posesor, eses que lle deron nome aos terreos dos que eran donos. Neste caso, o propietario debía chamarse Victorem, o nome latino que deu lugar ao noso Víctor. Así teríamos unha villa Victorí. Xa sabedes, adeus villa, que evolucionou a Vitre co paso do tempo. Xa vedes que a cousa non sempre é fácil, porque no da orixe dos topónimos hai moita fantasía e moita documentación falsa. E non sempre se pode chegar a unha conclusión fiable. Pero que gracia tería todo se estivese claro? Xusto esa incerteza é a que converte o estudo dos nomes en algo tan entretido. Sabemos que vos estamos dando moita información en moi pouco tempo, así que imos deixar que falen os expertos. E de escoitar de novo Vicente Feijóo, coordinador de Galicia Nomeada, para que nos explique a importancia de ter todos estes nomes guardados nunha mesma ferramenta para que non se perdan e como podemos colaborar na súa recollida. Galicia Nomeada naceu precisamente da necesidade de que todos estes microtopónimos dos que estamos falando non se perdan. Básicamente porque detrás de cada nome hai unha historia, non? Cada nome da nosa terra ten unha historia que contar. Pois aquí en Frades, detrás dos nomes das aldeas e de tal, pois hai nomes de posesores ou circunstancias, como acabamos de decir, que identificaban ese territorio, non? Preservar unha parte moi importante da nosa historia e da nosa cultura, non? Para que non se perda, porque desgraciadamente sabedes que os nomes dos lugares, pois sobre todo das terras, saben os nosos avós e as nosas aboas, e vos a mellor xa non aprendedes eses nomes porque xa non ides traballar as terras, e entón xeración a xeración vanse perdendo, non? Entón é moi importante que todos colaboremos neste proxecto. Calquera persoa que teña un ordenador ou que teña un dispositivo móvil ou un móvil, unha tableta, pois dase de alta na aplicación, descarga a aplicación Galicia Nomeada, dase de alta para que cada nome que meta quede registrado que o meteu esa persoa, e todo o mundo pode meter eses nomes. Imos seguir falando da toponimia, que nos queda moito por contar. Algo moi importante e que aínda non dixemos é que os nomes dos lugares aquí en Galicia non son exclusivos do noso territorio. A maioría deses topónimos están partidos co norte de Portugal. Nomes como Outeiro, Vilar, Gándara, Castro, Barreiro, Ponte, Covelo, Figueira, Tarrío e moitos máis podemos atopalos a ambas as beiras do Miño. Ben se nota que ata niso somos irmáns. Sabedes que a maioría dos nosos apelidos veñen dos topónimos? Case todos temos un apelido, ou os dous, procedentes dun nome de lugar. Entre os máis frecuentes no noso concello podemos destacar Meixide, Cardama, Lagares, Marzoa, Moar. Así que ás veces os apelidos son un sinal de orixe e identidade. Para que vexades até que punto é así, eu mesmo chamo-me Mateo Moar e son do lugar de Moar, na parroquia de Moar. A ver quen pode dicir o mismo. Xa vos presentamos as nosas parroquias, pero en Frades temos outros nomes do máis curioso. Por exemplo, en Mesos hai un lugar chamado Cabo Ladrón, que deu lugar a moitas teorías sobre a súa orixe. A máis difundida é que ali vivía un militar que roubaba, pero en Frades somos xente honrada, así que nada que ver con iso. Cabo Ladrón é un nome composto de cabo, que indica o remate dun camino, e ladrón, unha variante do nome Lardón, o dono dos terreos. Outro nome de lugar interesante é o da Porta dos Caos, e que ninguén vai a pensar que falamos do acceso a un mundo de desorde e confusión. Este topónimo da parroquia de Vitre refírese a unha familia de apelido Cao, que significa de pelo branco. Polo tanto, sería o lugar de entrada ao terreo dunha familia chamada así, por teren os seus membros con características máis visibles a cor branca do pelo. En Frades, aínda quedan 60 persoas que se apelidan Cao, tal vez descendentes dos que deron o nome ao lugar. Imos con outro par de topónimos chulos. Un é o Ar, en Abellá. De seguro ten que ver con que na zona sopra o vento, por ser esta parte máis elevada do concello. Pero non me digades que non mola poder decir, cando che preguntan onde vives, vivo no Ar.
E en Moar temos Castiñeiro Redondo, o que demostra que un microtopónimo, neste caso unha árbore, pode acabar dándolle nome a toda a aldea. Falando de castiñeiros, temos dúcias de nomes relativos a árbores: figueira, pereiruga, pomariño, vimieiro, carballal, piñeiro, uceira, loureiros. E como xa quedou dito, a auga tampouco escaseou nunca por estas terras. Mirade cantos topónimos do noso concello fan referencia a fontes: Fontemouro, Fonte Santaia, Fontao, Fonsá, o Fontelo, Fontemaior, Augas Santas. Mesmo temos unha aldea que se chama A Taberna e outra A Baiuca. Está claro que en Frades o da sede nunca foi un problema. Non hai tempo de máis, así que imos deixalo, así. Pero antes de rematar, queremos expresar unha serie de agradecementos. En primeiro lugar, a Vicente Feijóo, a quen escoitamos antes e que nos achegou gran parte da información que usamos como fonte documental. Tamén é o proxecto Ponte nas Ondas, por contar connosco para esta xornada, en especial a Óscar Suárez e a Facultade de Xornalismo e o seu persoal técnico por facilitarnos a realización deste espazo. Tamén lles queremos dar as grazas aos nosos antergos que nos deixaron en herdanza esta riqueza inmensa que son os nomes da terra, porque como di o título do noso proxecto, cada nome conta unha historia e nós non queremos que se perda ningunha. Xa nos despedimos. Moitas gracias pola vosa atención. Agardamos que isto que viñemos contarvos hoxe aquí fose do voso agrado e do voso interese. Se nos convidan, volvemos encantados para falarvos de algún outro proxecto do noso centro. Pero antes de marchar, as nosas compañeiras van a actuar de novo. Desta volta, con a cantiga Bailador. Ata sempre. A radio permite tender pontes a través das ondas, así o facemos en Ponte nas Ondas, creando unha ponte entre Galicia e Portugal, da que Begoña Caamaño tamén fixo parte na súa obra e no seu traballo. Eu creo que Begoña sempre tivo moi claro que esa ponte con Portugal debía existir, reforzarse, afianzarse, etc. E fixo programas moi específicos tamén falando de Portugal na radio, pero despois coñecía moi ben toda a música de Portugal, o imaginario de toda a revolución dos carabés e todo o que iso supuxo para ela e para nós, quer decir que ela romantizou o
tema da revolución, dos cravos, e cantaba Grándola con máis paixón que ninguén, teatralizaba todo, o sea, era tremenda. Eu creo que poucas persoas coñecín que soubesen tanto de música de Portugal. Coñecía a música do Seca Afonso de Fausto, de toda a música lentexana que ela cantaba, o Rama, que linda Rama, e tantas músicas, non? E logo era reintegracionista, co cal tiña moi claro que o futuro da lingua e da nosa lingua pasaba por aí, pola abertura a Portugal e a lusofonía, non? Que dice que cando digo Portugal falo de todos os países da lusofonía. Sempre me apoiou moito nestes temas de Cantos na Maré e todas as cousas que eu emprendía con esta teima que eu teño que a la lusofonía e era, é por aí, claro, por aí, sabe? Naquela altura pasaba unha cousa estupenda e é que tanto Portugal como Galicia estaban vivindo nun estado democrático despois de ter pasado efectivamente por dictaduras oprobiosas. Entón digamos que creo que eso estableceu tamén un nexo, un lazo coa xente progresista, coa xente da cultura de Portugal, que un pouco se falaba na mesma onda, na mesma onda, efectivamente. Era un atractivo aínda maior, pero sempre tivemos en Vigo a paixón de cruzar pola ponte de Tui e de cando aínda había que levar pasaporte, era moi de familia ir a Portugal nunha fin de semana, e despois cando xa foi máis fácil, pois iba a Portugal sempre que se podía. É dicir, Portugal foi como un desafogo cultural mesmo, non? Para a nosa xeración. Bueno, son máis bella que Begoña, pero bueno, para a xeración, para a miña, para a seguinte. E estou segura de que Begoña estaba aí, segurísima. Pero ela tiña tamén o mundo da lusofonía. Brasil interesaballe moito, pero a lusofonía de África creo que lle interesaba moito máis, porque estaba tamén a cuestión racial. E iso para ela era super importante. Ela sempre se focalizaba nas cousas que requerían máis atención e máis compromiso. E entón, por exemplo, eso que, digamos, o español non tiña, esa mistura cos povos, co povo angoleno, etcétera, etcétera, creo que ela lle atraía moitísimo. É certo. É certo, visitou todos esos. Visitou, foi a Cabo Verde, a Angola, a Mozambique. Exacto. Pois eso tamén é lusofonía. Claro, certo. E incluso, non sei se vedes vos tamén na súa escrita, na súa obra, esa idea da relectura do mito tamén entronca de alguma maneira coa literatura, coa tradición literaria portuguesa que tantas veces revisita o mito, non? Non sei se vedes vos tamén. Morgana en Esmelle, Circe Pracer do Azul, ambas as dúas vincúlanse cos dous ciclos da literatura medieval galego-portuguesa, porque durante a Idade Media, incluso con mezosidade moderna, Galicia e Portugal compartían un mesmo eixo cultural. Os dous ciclos, o ciclo artúrico, no que se desenvolve todas as lendas do rei Artur, do mago Merlín, onde aparece Xenebra, Morgana, etc., que tamén recupera Cunqueiro, xa na idade contemporánea, e na que ela se inspira para Morgana en Esmelle. Xoana Torres, o discurso de... Perdón. Nada, perdón. Gran achega. Entón, por unha banda, o ciclo artúrico, do que temos mostras recollidas na Biblioteca da Xuda en Lisboa e tal, e logo a outra, o ciclo troiano, do que tamén temos mostras de literatura medieval galego-portuguesa e que desenvolve toda a literatura homérica e que ela tamén recupera. Ao final, aí hai unha referencia a unha literatura que temos en común, Galiza e Portugal, nesa enorme franxa da nosa historia onde culturalmente e identitariamente éramos un. Bos días, somos os nenos e nenas do C Plurilingüe a Igrexa Calo. Somos Radio Calo, a emisora escolar do noso centro, o C Plurilingüe a Igrexa Calo, que está no concello de Teo. Hoxe retransmitimos dende a Facultade de Xornalismo de Santiago de Compostela, na xornada radiofónica Ponte nas Ondas. Este ano estamos celebrando o 50 aniversario do noso centro. Fai moitos anos que se construiu o noso colexio
E para celebrar este aniversario, imos a facer unha festa o venres 15 de maio. Nesta festa estáes todos invitados e invitadas. Entre as actividades que levamos a cabo para celebrar o noso aniversario temos moitas actuacións de distintos artistas galegos. Entre estes artistas galegos está o noso invitado. El xa actuou no noso centro e de seguro é recoñecido por todo o público. O noso invitado é un dos principais clowns de Galicia. É o coordinador do Festival Internacional Festiclau. Traballa en numerosas compañías de teatro, organiza festivais inclusivos e traballa na Televisión de Galicia. Compartiu o escenario con artistas internacionais da talla de Iván Prado ou Leo Bassi. É director dos espectáculos supergalácticos e Código Morsa, entre outros. Ademais, é membro fundador da organización Payasos en Rebeldía, na que participa en caravanas de payasos noutras zonas do mundo, como nas comunidades indígenas mexicanas. E meu amigo chegava. Estamos a falar de Fran Rey, un forte aplauso para él. Bos días, Fran. A miña primeira pregunta é: de onde sacas tempo para facer todas estas cousas? Que tal, bo día? Pois vaya presentación máis chula que me acabades de facer. Xa non lembraba que dirixira efectivamente Supergalácticos hai moitos anos. Cando dirixín Supergalácticos non nacerades vos, así que imaginades vos. Pois esta pregunta faiselle moito a xente que se dedica ás artes vivas, ás artes escénicas, que de onde sacamos tempo, pois do mesmo sitio que sacan tempo as vosas familias, os vosos pais, as vosas nais. Isto é un oficio de 8 10 horas diarias e non pensedes que Pablo, o voso director, ten menos tarefas que as que teño eu. É certo que os actores, as actrices, os artistas temos moita vida pública, saímos nos medios, saímos nas redes sociais, na televisión, e sempre parece que andamos como máis atarefados, pero é un oficio como outro e sacas tempo, pois, igual que fan as vosas familias, de onde podes, e sobre todo marcando preferencias, claro. Se eras o director dos Supergalácticos antes de que nacéramos, dende cando te dedicas ao teatro? Pois dende o ano 2000, do cambio de século. Vos de que ano sodes? 2014. Pois imaginadevos. Pois daquela xa levaba eu 3 lustros de carreira. Pois sí, empecé no ano 2000. Eu iba para veterinario, estaba estudiando en Lugo, na facultade de veterinaria, e nun momento ocurriuseme apuntarme na aula de teatro universitario, e na segunda clase xa me decatei de que mellor dedicarme a isto que a curar animais. Creo que polo ben da raza animal e de todas as especies, pois foi unha boa decisión. Por que te dedicas ao teatro? Que te inspirou a facer teatro? Queredes a versión oficial? A verdade? Sí. Non a sabe moita xente, pero conto, Valentón. Isto queda entre nós, non? Non se vai enterar ninguén. Non. Pois eu non era nada aficionado ao teatro. Tiña 18 anos e prácticamente non facía teatro e iba moi pouco teatro, non? O cal é algo imperdonable, porque o teatro hai que ir, hai que vivilo, hai que sentilo e hai que estar aí. Entón a rapaza que me gustaba, Cristina, apuntouse á aula de teatro e eu, por estar con ela, apunteime tamén. Entón, bueno, foi un acto de amor, non? Para compartir tamén con ela un par de horas máis, pois me apunteime a teatro. E, bueno, pois, como 30 anos despois, pois non só dedico ao teatro, sino que con aquela rapaza que me gustaba teño 2 fillos, Xoel e Antía. E esa é a historia oficial, non? Gustaría meter unha cousa máis de vocación, non? Sempre soñei con ser actor, a miña vida non tería sentido se non fora dedicarse ao teatro, pero é certo que foi un acto reflexo, espontáneo, e do cal, pois, estou moi satisfeito de tomar esa decisión, claro. É posible vivir do teatro?
Outro clásico, Sí, é posible. De feito, non fago outra cousa na miña vida laboral. O que tes que facer é ser intelixente no sentido de que entender que o teatro é, ademais dunha vocación, é unha profesión. Polo tanto, tes que estar un pouco ás pensas do que che pide o mercado. É dicir, no mundo artístico ás veces non sempre podes facer o que che gusta ou o que máis che gusta, e si o que tes que facer é ter produtos para diferentes aspectos do mercado. Que vos estou contando con esta historia? Que hai que ter un espectáculo para nenos e para nenas, hai que estar noutro espectáculo que funcione na rúa, tens que ter un espectáculo grande que funcione nas grandes plazas, hai que ter un espectáculo pequeniño para os pequenos casas de cultura, hai que ter un contacontos para as bibliotecas, é dicir, tens que ter unha oferta variada. E a maiores, a min teño a sorte de que levo tamén 30 anos formando actores e actrices, levo 3 décadas con aulas de teatro, que é algo que non só me aporta fondos económicos, sino que aparte aprendo moitísimo e me gusta moito, porque se a min o teatro, unha aula de teatro me cambiou a vida para ben, pois tamén intento que a xente que fai teatro comigo tamén lle cambia a vida para ben, non? Entón, entre os espectáculos, as aulas de teatro e as veces que tes a sorte de que a TVG conte contigo para facer algún traballo de visual, pois imos tirando. Non te fas millonario, esos lle pasos de Hollywood, pero dá para vivir, dá para vivir. De que falan os teus espectáculos de teatro? Pois o que vos comentaba antes, hai tanta variedade que hai moitas cousas, non? Mira, hoxe vou ir a actuar ao Barco de Valdeorras. Sabedes onde está? Sí. Ourense. En Ourense, sí. Bueno, como a 2 horas e media de furgoneta. 2 horas e media para ir e 2 horas e media para volver, para un espectáculo que dura 45 minutos. Esa é un pouco a vida do actor de teatro. E un espectáculo que se chama Foot e vai sobre a situación social e política e de crise humanitaria que ten Palestina. Sónavos o que está pasando en Palestina? Sí, claro. Bueno, pois Palestina, por exemplo, é un dos temas que máis me gusta tocar. E unha das maravillas que ten este oficio, que podes adaptar o que faz profesionalmente ao que personalmente ou políticamente te motiva. Outro espectáculo co que estou traballando moito, que se chama Superheroe, fala sobre a conciliación, algo que seguramente escoitastes moitos os vosos maiores, non? Que difícil é conciliar. Pois aproveito eso, a vida dun superheroe, para falar da conciliación, do complicado que moitas veces combinar a túa profesión con ter familia. Vía Morta, un espectáculo que estou movendo tamén por todo o país, mesmo con saídas fora de Galicia, sobre a crise humanitaria dos refuxiados, algo que desgraciadamente agora esquecimos, porque hai cosas máis urxentes como é a guerra en Irán, pero que siguen chegando moitísimas persoas na procura de refugio a Europa e non as estamos atendendo como tería que ser. E mira, agora acabo de estrenar un espectáculo que se chama Hamelin, sobre a fábula do flautista de Hamelin. Coñecedro, verdade? Hombre. Sí, moi ben, na que poño en valor que unha rapaza da vila, só unha rapaza da vila, non quedou engallolada pola música do flautista, porque era unha rapaza xorda. Porque ás veces o que para nós é unha discapacidade pode chegar a ser un superpoder. Entón, bueno, por contar os 4 espectáculos nos que estou, para que vexades que intento mesturar sempre con humor, sempre con calidade artística, pero tamén tocar temas que creo que son importantes que se poñan sobre o escenario. O servo do monte, a água volvía, feliz dos amores, de amores feliz. Seguimos con o noso invitado, Fran Rey. Onde che gusta máis actuar? Nunha sala ou nunha rúa? Bueno, creo que imos xustiños de tempo, non? Bueno, pois vou ser breve. A rúa é maravillosa, porque a rúa non só tes o público que conscientemente sentou para verte, senón que moitas veces tes que conquistar a público que apareceu por ali, que non sabía nin que había unha actuación, que se topou con alguén falando aí no medio da praza, e é un reto que aos actores e as actrices sempre nos motiva moito. A rúa. E que tipo de público acude a estes espectáculos e cal prefires, os nenos ou os adultos? Os nenos e as nenas.
porque sodes un público moi sincero. Vale, é dicir, un neno e unha nena se aburre vai selle notar. Os adultos, bueno, gustanos máis, ou non nos cuesta tanto disimular, e dicimos, bueno, pois xa que paguei unha entrada, ahora vou rirme como se me fixera gracia. Os nenos e as nenas non. Cando levas 40 minutos e empezan xa a bulir, a mirar para atrás, a pedir por servicio, estou falando de rapaces e rapazas máis pequenas que a vos, claro, é que algo está fallando. Entón, gústame o reto dos nenos e das nenas. Sabemos que tamén traballas na televisión. Que che gusta máis, traballar na televisión ou no teatro? No teatro. Aí non teño dúbidas. O teatro é o contacto directo co público. É unha arte efémera. É dicir, é acción-reacción. Eu fago un gag ou conto un chiste e automáticamente sei se funciona ou non, se o público está comigo ou non. E pode ir variando tamén o espectáculo en función da resposta do público. Na televisión actúas para un trebello que unha cámara que nin sorrí, nin rí, nin fala, nin ten sentimentos. Entón, o teatro, sin dúbida. E meu amigo chegaba. Sabemos que agora estás moi comprometido coa accesibilidade nas artes vivas. Que significa isto e en que consiste? Bueno, pois que maravilla de pregunta. Non sei se sabedes que aproximadamente un 10% da poboación ten algún tipo de discapacidade física, cognitiva ou sensorial. O lóxico, o normal, o tristemente habitual é que esa xente estea fora das artes vivas. Ninguén se preocupa por ese sector da sociedade. Entón unha persoa xorda non vai ao teatro e unha persoa cega non vai ao cine nin ve a televisión. Entón entendín dende hai 8-10 anos que o sector das artes escénicas non pode estar de costas a este sector, a esta parte da poboación, por dous motivos. Primeiro, porque sempre nos estamos queixando de que hai pouco público, porén, estamos expulsando a un 10% da poboación dos nosos espectáculos. E despois porque a cultura é un dereito universal, é un dereito que non lle podemos quitar a ningunha persoa independentemente da súa discapacidade. Entón, por ese motivo, pois ahora é o que máis me está a motivar desde o punto de vista laboral. Como está a túa situación actualmente? Mal, moi mal. Prácticamente o 100% dos espectáculos que se fan hoxe en día neste país son exclusivos, é dicir, exclúen a xente con discapacidade. Hai moi poucos exemplos, moi pouquiños exemplos de espectáculos que se preocupan de ter unha intérprete de lingua de signos, unha audiodescripción para que os cegos podan seguir a historia, ou un programa de lectura fácil para que as persoas con algún tipo de trastorno de espectro autista podan entender o que lles está pasando. É unha gran asignatura pendente, creo que estamos avanzando nese sentido. Hai 10 anos era impensable pensar que nas beirarrúas iba a haber ramplas de acceso, e hoxe non se fai ninguna beirarrúa, afortunadamente, sin ramplas de acceso. Pois o gallá en 10 anos estaremos aquí de novo, pois xa seredes xornalistas con título, e podamos decir que por fin o teatro galego, as artes vivas galegas son inclusivas. E que é o máis urxente que facer neste sentido? Pois dotar de orzamento a accesibilidade, é dicir, que as compañías, que os teatros, que os axentes culturais, que os programadores e programadoras dispoñan de presuposto suficiente e xusto para poder desenvolver estas medidas de accesibilidade, que se eu quero, por exemplo, realizar un espectáculo inclusivo con a persoa que interprete o que eu estou dicindo a lingua de signos, pois que eu poda dispoñer do orzamento da administración para implementar ese servicio, porque finalmente isto vai redundar nun beneficio na sociedade, non na propia compañía. Entón, en primeiro lugar, fondos económicos. Que se necesita para mellorar a situación? Conciencia. Entón, bueno, estou moi contento de que se saque este tema diante desta audiencia, porque non sei se sabedes, rapaces e rapazas, que vos sodes o futuro. De vos vai depender que no futuro isto que estou contando sexa cousa do pasado e que todo o que realizades vos a nivel artístico pois sexa inclusivo, que a mellor o próximo programa que fagamos
de radio pois sexa realmente inclusivo. Pensade no que lle pode costar a unha persoa en cadeira de rodas moverse a determinados espazos, pois esas son as trabas que ten unha persoa con discapacidade sensorial para chegarse á cultura. Entón, o primeiro, conciencia. O segundo, ganas de cambiar a situación. E o terceiro, redundando na pregunta de antes, fondos, economía, cartos. Ti crees que hoxe en día o traballo que fan os artistas está ben valorado? Esta é unha pregunta filosófica. Non, hoxe en día o traballo non está valorado. Hoxe día creo que nunca se valorou suficientemente o traballo, non? Eu cando tiña a vosa idade tamén levaba fotos nos meus cartafoles e nos meus libros, non eran precisamente de xente traballadora, era sobre todo pois, de triunfadores, de artistas. Os vosos youtubers e instagramers e influencers pois, eran pois, os guitarristas e os cantantes da miña época, non? Creo que se valora moi poquiño o traballo en xeral, non? De feito, somos un sector que sempre nos están achacando ser subvencionados polo Estado, non? Como si detrás dunha película, detrás dunha obra de teatro ou detrás dun espectáculo musical non houbera moitísimas horas de traballo, moito talento, moito esforzo e moito risco económico. Pero desgraciadamente tampouco se valora o traballo dos mestres, nin se valora o traballo dos médicos e das médicas e dos enfermeiros e das enfermeiras, non? Creo que compre un cambio de mentalidade e como clase traballadora que somos, como clase traballadora que sodes, pois valorar moito máis o traballo dos profesionais e das profesionais. En xeral, Que lle dirías aos nosos ointes se quixeran facer unha carreira como artistas? Pois animalos, por suposto. Sí, animalos. E ademais, seguro que alguén dos que estades aquí pensa de ser cantantes, actrices, directores de teatro. Non, nunca pensastes. Bueno, porque sempre vais a ir ao mesmo, non? É que é moi difícil. Pois sí, é complicado, non? É complicado, pero creo que todas as profesións son complicadas, non? E ademais, pois, hai que apostar por algo, e a vida é moi longa, e se non sai, pois, reseteaste e cambias de idea, non? Pero creo que se tú tes a inquietude, as ganas e o obxectivo de ser artista, eu animaría por completo. E agardo que tamén, se vos pasa a vos e a vosa familia está nesa situación, que tamén vos axude. Eu di moitísimo, xa falei antes de que daba moitos obradoiros de teatro e cantas veces escoitei a rapazas, sobre todo rapazas, que lle gustaría estudiar para ser actriz ou formarse para ser actriz, pero que na casa non lle deixan. Bueno, pois penso que eso é un erro, non? Porque hoxe en día non hai ningunha profesión no mundo, ningunha, que te asegure máis éxito que sendo actor, actriz, pintor, pintora, director, directora ou calquera outra actividade artística. E que lle dirías aos nosos ointes para que fose máis o teatro? Que mola. O teatro mola. O teatro mola por moitísimos motivos, porque é algo efémero, é algo que pasa só unha vez e algo que paga pena vivir. A mí tamén me flipa perder tempo en YouTube, pasar tempo en YouTube, en Instagram e revisar as estreas de Netflix e de todas as plataformas. Gústame, como non me vai gustar, pero esa película vai estar aí sempre. E ese contido audiovisual no móvil vai estar aí sempre e sempre vai ser igual. Vale? E hai xollas hai xollas pois, nos museos, hai xollas no cine que non van variar, que van estar aí sempre. O teatro é efémero, pasa nese momento, só nese momento. É o bon que teñen as artes vivas. Entón, compartir ese momento co elenco, co resto do público, ese ambiente que se crea nunha sala de teatro, é algo que nos fai moito mellor persoas, moito máis humanos, e que, por favor, sempre que podades, achadevos ao teatro, porque vai ser un momento único e repetible. E vai vos molar. Lá vai
praia mais bela, lavar os cabelos na fria fontana, feliz dos amores. Moitas grazas por concedernos esta entrevista. Gustaría engadir algunha cousa máis? Pois pouco máis, porque acabades de facer unha radiografía xa así de toda a miña vida. Nada, parabéns pola entrevista. A verdad que moi ben escollidas as preguntas e moi ben formuladas. Agardo que estive a altura do que agardabades. Un placer escoitar a mocidade como a vos, falándonos a lingua, o gallá. Non deixedes de falar galego unha vez que apaguemos os micrófonos. Moitas gracias. Pois moitas grazas a ti, a Fran Rei, por estar hoxe con nós en Ponte nas Ondas. Somos Radio Calo, emisora do CEI plurilingüe CEIP Igrexa Calo. Somos Radio Calo! Passa seu amigo que bem lhe queria, o cervo do monte, a água volvia, feliz dos amores, de amores feliz, feliz. As táboas da man de Fran Rei co CEIP do Calo, non é plan de baixarnos de escenario. Que opinas, Josema? Josema. Ves que importante é no teatro seguir o guión? Que simpático. Totalmente, Laura. Mais aínda nos que temos fama de teatreiros. Sí, pero bueno, aquí temos unha gran teatreira, incluso máis que nós, que é Mariña Pena Blanco. Benvida. Bueno, presentamos. Mariña é integrante da Asociación Cultural Improductivas no club perdón si o pronuncio un pouco regular, Clavicémbalo de Lugo. Sabes o que pasa, Mariña? Que con Laura levamos xa unha mañá de atragantamientos. É normal. É venres para todas. É normal, o final da semana é o que ten, acumúlese todo e ninguén sabe decir clavicémbalo. Bueno, pues deixo que pronuncies ti si queres. Grazas. Onde traballas con proxectos, traballaches tamén en Tarabela Creativa, que fixeches obras como Boa Sorte Mala Fama, e tamén a Tarabela Ambulante, que esa chegaba como máis ao que tamén queremos estar aquí, cos nenos, non? Tamén estuveches dando clases a cativos con anécdotas moi interesantes. E nada, despois desta presentación queremos saber un pouco, despois de toda a túa traxectoria, pois que é para ti o teatro e como crees que pode influir na xente, sobre todo como crees que pode beneficiar pois a rapazada. Unha pregunta super lixeira, así para empezar. Sí, bueno, para romper o xeo, non? É o que penso todos os días, que é o teatro. Pois mira, o teatro, ademais de disciplina artística e linguaxe e todas estas cousas super intensas que di todo o mundo, eu vou dicir algo que ao mesmo tempo pues, tamén di todo o mundo, que é unha forma de entender a relación cos demais, é unha forma de expresarse. A min o teatro que o levo facendo dende moi pequerrechiña na Estrada, un concello que mellor vos sona, por algún motivo. Por lo que sea. É que xa me parecía raro que Laura Calvelo non comezara a presentación dicindo ela é estradense. De pura cepa, 8 apelidos estradenses. Bueno. Wow, nada menos. Pois eu empecé a facer teatro na Estrada, na Escola Municipal de Artes Escénicas. Empecé con 9 anos, entón non sei cando se empezan a formar os recordos, pero case todos os meus recordos están marcados por en algún momento da vida subirse a un escenario, facer unha improvisación, memorizar texto, construir personaxes. Entón para min é unha forma tamén de relacionarme cos demais. É unha cousa que tamén intento levar pois a outros ámbitos do meu traballo, que como dicías ti, Laura, traballo con nenos, traballo con compañías de teatro, e agora pois estou intentando facer obradoiros de teatro e de técnicas e ferramentas de teatro, de improvisación teatral, para conseguir aplicar no día a día, ou seja, como a axilidade mental que ti podes chegar a desenvolver a través do teatro é algo que che pode axudar no día a día. Así que, para mí o teatro impregnou todo, finalmente. Está o teatro e está o cine. Como que sempre se deu ou pareceu máis importante o cine, ou parece que ten como máis boom sair na tele, que o máis mainstream.
bueno, perdón, mainstream. Claro. Século XXI. Ella bilingüe. De repente. Idiomas, querida. Disculpa, vale? Sair como na televisión e como que o teatro sempre se ve un pouco máis infravalorado, sí, como actividade extraescolar, está ben, tal, que non sei que. Sí que é certo que no teatro, como é algo que ao que tes que ir, que non o tes na casa, xa, tes que moverte, entón moitas veces pois nese desplazamento perdemos público potencial. Non nos veo a ver tanta xente nova como a mí me gustaría, pois polo contido da obra, ou porque o mellor había cousas que pasaban que apelaban directamente a estas persoas novas e así, senón que nos viñan a ver especialmente pois xente moito maior. Hubo lugares nos que o mellor pois nun centro social ou nun teatro onde o público habitual ten entre 50 e 60 anos, había xente entre 50 e 60 anos e por moi mainstream e woke e anglicismos varios que fose a nosa obra, pois seguía habindo esta xente. É complicado e creo que o rollo das, por exemplo, das plataformas ou dos cines e así é moito máis fácil e moito máis accesible. Son dous mundos distintos, dende logo. E a min, o sea, máis a lo da distribución e do consumo, interésame a parte previa, a parte de preparación, porque improvisar está moi guai e todo eso, pero nunha obra de teatro que faz unha xira, que faz tal, entendo que hai un proceso de preparación longo das personaxes. Como é ese proceso e como é sumerxirse nunha persoa coa que igual non tes nada que ver? Buah, eso é unha experiencia. Eu nunca fixen teatro de forma profesional. Con profesional quero decir dada de alta na Seguridade Social en régimen de claro, que é unha cousa absolutamente común e a primeira vez que me ofreceron dixen eu, que va, isto fago cho gratis, levo facendo gratis toda a vida. No, chicas, hai que cobrar polo que faz e tal, é moi importante, pero que o teatro profesional ten esta historia de a oportunidade de preparar previamente durante, eu que sei, un mes, 2 meses de forma moi intensa unha obra como foi, por exemplo, Boa sorte, mala fama, para público adulto, eran 2 horas, éramos só 3 mulleres no escenario, era moito traballo e foi moi intenso. Eso para min abriu un mundo de que é isto dunha residencia artística. De que me estás falando? Como que teño que estar aquí mañán e tarde? Isto é genial, porque estás focus neso, con toda a túa atención en preparar personaxes, relacionarte coa escenografía, relacionarte co atrezzo, cas túas propias compañeiras, encontrar un código en común. Iso é intensísimo, cansadísimo, pero genial. É moi, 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 moi guai. Bueno, que ese é como a maxia do teatro, non? Porque pode como que causar, pois o que decías ti, un pouco máis de, non sei se pereza a palabra, pero parece máis cómodo ir, o sea, ver unha peli na túa casa que ir ao teatro, pero unha vez vas ao teatro como que ten algo cautivador e claro, os nenos pois igual ao principio non conocen moito este rollo do teatro, de actuar, que non sei que, pero unha vez empezan, eso atrae o teatro, non? E aparte ábrelle como moitas portas de poden ser todo o que queren ser, pero practicado ou improvisado ou que te vexan incluso ser ti. Sí, eso mola moito porque o que dis ti de mesmamente no proceso de buscar outras personaxes encontras cousas túas super curiosas que che gustan e que as queres explotar. É unha cousa que mola moito dos nenos como actores e como actrices, esa forma de construir absolutamente creativa e genial que teñen, e como espectadores eles contestanche as cousas. Ti estás no escenario facendo cousas e de repente dinche, me aborro, e ti dis, jole, que fago con isto agora? Pois vou contestar, si tes pé e se cho permite o texto que estás facendo e a obra que estás facendo, pois vou contestar, interactúo con el. Na obra infantil que temos interactuamos todo o que podemos porque os nenos gústalles eso. Non por nada en Dora la Exploradora hai un par de segundos de ¿dónde está el mapa? E os nenos contestan a tele. Que pasa? Que no teatro o personaxe co que ti falas vaiche responder de volta. E incluso os máis intrépidos despois veñen e che din, pódeme sacar unha foto contigo e cos teus muñecos? Claro que sí, fai o que queiras. E síntense metidos, ou polo menos a mí me dá a sensación, porque nunca yo preguntei, vaya, pero é como se estiveran metidos en unha película que acaban de ver. Bueno, para cerrar, Ponte nas Ondas será presentado a finais deste ano como un modelo de boas prácticas co patrimonio cultural e material para o mundo por parte da UNESCO en China. Non che vou preguntar nada por China nin sobre Ponte nas Ondas, sino
que se tiveras que elexir unha peza teatral de Galicia que reflexe a idiosincrasia ou a forma de ser que temos as galegas e os galegos, que nos represente a nos como país, unha peza galega, que levarías a China? Ictus de Chévere. Guau, que rápido dixeches. Guau, sí, porque Esto non estaba planeado. Non estaba avisada da pregunta. No, porque a min fai pouco e un pouco salindo de boas prácticas, creo que é unha obra que combina moi ben a historia que conta, co formato que o conta e co código, porque é unha obra inclusiva. Está feita para todo tipo de públicos, videntes, non videntes, ointes, non ointes, e bueno, pues por levar a China e presumir de cousas chulas, pues Ictus de Chévere. Que é Chévere? O sea, sinceramente, que non recomendaría Chévere? Totalmente. Bueno, pois seguimos coa xornada. Moitas gracias, Mariña Pena, por achegarte os micros de Ponte nas Ondas. E seguimos. Radio Escolar. Especial xornada audiovisual de Radio Escolar. Ponte nas ondas. As mans do son. Entrevistamos ao artesán tense de instrumentos tradicionais, Iago Salgado. Bo día a todas e todos. Benvidos e benvidas a un novo programa de Radio Ramalloseiros. Hoxe, retransmitindo dende os estudos de radio da Facultade de Xornalismo na Universidade de Santiago de Compostela. No faladoiro estaremos Sabela, Román, Julia, Brais e Emma, en representación do alumnado de sexto de Educación Primaria do CEI Plurilingüe de Ramallosa. Pero participarán tamén no programa unha representación de alumnos de terceiro e cuarto de primaria e ata un alumno de Educación Infantil de 3 anos, que xa veredes como lle pega o tamboril. E no control técnico acompañáronos unha representación do alumnado desta Facultade de Xornalismo, José Ramón Fernández e Raúl Silva. Tamén nos acompañan os nosos mestres, Fran, Irene, Carla e Óscar. E xunto a eles está Xosé Manuel, compañeiro de Ponte nas Ondas. E por último, o noso convidado de luxo, Iago Salgado, músico artesán tense de instrumentos tradicionais galegos. Benvido, Iago, e grazas por acompañarnos hoxe aquí nun día tan importante para todos nós. Pois moi bons días e encantado de estar aquí, un placer e moitas gracias a vos por convidarme. O prazer é noso, Iago, pois o programa, como sempre, estará cargado de música en directo tamén. Desta volta, tapando ese grupo de gaiteiros ramalloseiros e de todo o nuevo asistente do programa que cantará unha peciña que creamos expresamente para Ponte nas Ondas. Así é, non podíamos faltar os cantareiros e pandereteiras da Ramallosa. Pois agora sí, mergullámonos totalmente na música tradicional e no patrimonio inmaterial co noso convidado de luxo, un ramalloseiro de pedigrí, que tamén foi alumno do CEIP da Ramallosa. E que mellor maneira de arrancarnos co bloque 1, ao son da nosa música en directo. Presentamos aos nosos gaiteiros ramalloseiros, grupo composto por Pablo e Dani, gaiteiros, Izan e Iker, tambolireiros, Martín ao bombo, Carla, Uxía, Claudia e Lúa, pandereteiras, e Raúl, Martín, Elsa e Pablo, os nosos ukelelistas. Interpretarán o pase dobre de Cabezudos. Adiante, compañeiros!
Bloque 1. Comezo e traxectoria. Iago, para comenzar, como naceu a túa paixón polos instrumentos tradicionais galegos? Houve algún momento clave? Pois a verdad que gracias á miña familia sempre estive moi ligado ao que é a música tradicional. Pois nas festas, xa desde que eu era pequeno, nas festas ou comidas familiares sempre había música tradicional. O meu tío tocaba gaita, meu pai o tambor, miña nai e miña irmán a pandeireta. Entón, eso, sempre estuve moi ligado á música tradicional. E eu, bueno, de pequeno xa empecé a tocar tambor, tocaba algo a flauta travesera. Despois abandonei un pouco, pero retomei outra vez, que foi, creo, a clave cando empecé a traballar con 17, 18 anos de artesán. Aí retomei de verdade o que é a música tradicional. Que bonito! Entón xa che vende moi novo. Lembras cando fixeses o teu primeiro instrumento? Como foi esa experiencia? Pois a verdade non sabría dicir cal foi o instrumento que fixen completo para min, porque, bueno, eu empecé traballando con meu tío Oli, que el fai instrumentos de vento, fai gaitas e frautas, e claro, empecé axudándolle a él no taller, e claro, ao principio non sabía moito do oficio, entonces axudáballe, facía partes dos procesos, dos instrumentos, e creo que o primeiro instrumento que fixen debe ser unha gaita, xa cando tiña os coñecementos necesarios, fixen unha gaita completa para min. Seguro que non foi dado ao principio. Que che levou a decidirte por este oficio? Foi unha decisión clara ou foches pouco a pouco madurando a idea? Pois a verdad foi un pouco de casualidade, porque como decía, empecé traballando con meu tío. Bueno, eu daquela estaba facendo bachiller e non sabía moi ben o que quería estudiar. E xusto nese momento meu tío pois tiña moito traballo no seu taller e dixeme, bueno, pois se non sabes que facer, vente por aquí a axudarme. E pois dixenlle que sí, empecé a ir no seu taller a axudar e a aprender un pouco o oficio, e a verdade estuve 2 anos con el allí traballando. Despois fixen eu algún curso pola miña conta e a verdade que ata hoxe. Claro, ás veces as vocacións van medrando co tempo. Sendo exalumno do noso cole, crees que aquí no noso cole estamos sementando ese interés pola música tradicional? Pois a verdade é que sí, creo que sí, que estáse facendo un traballo moi bo no cole da Ramallosa, porque ao final é unha maneira de que os nenos e os rapaces pois poidan coñecer e se introduzan no que é a nosa música tradicional. Que orgullo para nós escoitar iso. E a ti, que persoas te marcaron para escoller este camiño profesionalmente? Pois, como dixen antes, bueno, a miña familia en xeral, todos sempre desde pequeno estuven ligado a que é a música tradicional, pero bueno, si teño que, a verdade que a persoa que me marcou realmente para estar neste oficio é o meu tío Oli. Pois con estas fermosas vivencias pechamos, xa se che parece, este bloque para adentrarnos máis no teu oficio. Bloque 2. Oficio de artesán. Moito alumnado do noso centro toca a través do proxecto Ramallosa Musical, da área de educación musical, con pandeiretas que saen das túas mans. Podes poñernos algún exemplo de outros instrumentos que soen pedirche? Pois sí, a ver, as pandeiretas ao final son os instrumentos que máis salen do taller porque, bueno, son os máis accesibles e os máis económicos, digamos, pero, bueno, de percusión en xeral, a verdade, fago moitos tambores, bombos, pandeiros, pandeiras, e despois tamén fago instrumentos de corda, como zanfonas, e fago reproduccións de instrumentos antigos, fixen algún do Pórtico da Gloria, da Catedral de Santiago. Bueno, esos son un pouco os instrumentos que fago. Seguro que moitos dos que escoitamos hoxe son das túas mans. Cantas horas pode levar facer un instrumento desde cero? Pois a verdade que é un pouco difícil decir canto leva facer un instrumento exactamente, porque ao final, desde que vas a comprar a madeira ou serrar un tablón ata que acabas o instrumento por completo, son moitos procesos diferentes e que non se poden facer nun día, digamos, sempre hai procesos que hai que deixar secar ou eso, que non podes traballar todo no mesmo día.
pero pois ao final desde unha pandeireta que igual son entre 4 ou 5 horas de traballo totales ata unha zanfona que poden ser máis de 200 horas de traballo. Vaya, non imaginábamos que levase tanto traballo. Que materiais utilizas? Segues técnicas tradicionais? Pois materiais, por exemplo, madeiras, intento utilizar sempre madeiras do país, madeiras galegas, e pois para percusión as que máis uso son piñeiro, nogueira, freixo, cerdeira. Despois, por exemplo, as pieles das pandeiretas ou dos tambores suelen ser de pel de cabra ou de cabrito ou de ovella. E pois técnicas tradicionais, si, úsanse técnicas tradicionais. Eu, por exemplo, pois para doblar a madeira, que doblase o que se necesita é humidade e calor, entón eu o que fago é mollar a madeira, meto en auga primeiro e, bueno, teño uns moldes de ferro cas medidas das pandeiretas e dos tambores, dos bombos, e esos moldes de ferro esquento cun soplete hasta que teñen así bastante calor, e neses propio molde cunhas torniquetas vou doblando a madeira que previamente está humedecida e mollada, e así doblo, e é unha técnica bastante tradicional. É increíble que se manteñan esas técnicas de antes. É difícil aprender este oficio? Hai xente nova interesada? Bueno, difícil, non diría difícil, pero tampouco fácil. É como todo, ao final, se che gusta algo, pois é moito máis fácil, máis doado aprender, e sí que é un oficio que che ten que gustar. Entonces, bueno, eso. É fácil se che gusta. E despois, si, creo que hai moita xente nova interesada, sobre todo aquí en Galicia, que creo que é un lugar bastante especial para isto. Oxalá xa máis xente que siga o teu camiño. E que é o máis complicado e o máis bonito de ser artesán? Pois non sabría decir moi ben, a verdad. Creo que o máis complicado seguramente ter paciencia, moita paciencia, porque é un traballo delicado no que non podes querer adiantarte as cousas. Entón, sí, seguramente ter moita paciencia é complicado. E o máis bonito, pois, seguramente, bueno, a min estar no taller traballando a madeira encántame, disfruto. E despois, pois, bueno, pois, cando un cliente ven polo instrumento e marcha contento, que disfruta con el, pois é moi bonito. Quédanos claro que é un traballo de moito valor. E creo que é o momento ideal para cantarmos esa peza xuntos adicada a todas as pandeireteiras e pandeireteiros. É unha adaptación dunha peza tradicional, o paso, creada na área de educación musical, con moito cariño para Ponte nas Ondas. Pois sentímonos orgullosos de sernos un centro modelo Ponte nas Ondas, de ser nomeados como Patrimonio da Humanidade polo UNESCO, da que somos entidade consultora. É exemplo número 1 a nivel mundial no registro de boas prácticas educativas. Dentro música, compañeiros. Aquí a mí, axúdame aquí a mí. Eu a tengo de axudar dunha masa que comí.
Fin de la canción. Es que yo tengo mucho miedo. Toma, Ramón. Bloque 3. Patrimonio e cultura. Iago, que importancia crees que ten conservar o noso patrimonio cultural inmaterial? Pois a verdad que sempre é moi importante porque, bueno, creo que a historia e a identidade dun pobo é unha forma de transmisión de coñecementos, unha forma de conectar entre a xente e, bueno, é conservar algo que forma parte de nós como pobo. Como ben dis, é parte do que somos. Crees que a música tradicional sigue viva entre xente nova? Pois sí, creo que está moi viva, a verdad. Nas asociacións e escolas tradicionales, aquí en Galicia, creo que se fai moi bons traballos. E, bueno, como decía antes, Galicia creo que é un lugar bastante especial para, bueno, para unha cultura e unha música tradicional. E a verdad que hai moitos rapaces que tocan, bailan ou, bueno, que están conectados de alguna maneira ca nosa música tradicional. Pois sí, Iago, nós seguiremos intentando poñer noso grande área dentro do CEIP da Ramallosa. Que papel crees que teñen ou deberían ter os colexios neste traballo de conservación? Pois seguramente se debería de ensinar máis nos colexios, porque ao final é unha maneira de que os rapaces, os nenos, poidan coñecer e introducirse máis facilmente no que é a música tradicional, como facedes no cole da Ramallosa. A verdade, no noso cole mimámolo moito, temos sorte. Sabemos que coñeces o proxecto Ponte nas Ondas. Que che parece esta iniciativa, con máis de 30 anos de traballo a prol da implantación da radio escolar como ferramenta pedagóxica e do cuidado do noso patrimonio material? Pois a verdad creo que está moi ben, porque, bueno, creo que une un pouco tradición con tecnoloxía, por exemplo, une culturas igual como a galega e a portuguesa que, bueno, son diferentes pero moi parecidas e, bueno, creo que é unha maneira bastante chula e bonita de dar a coñecer e conservar o noso patrimonio. Grazas, Iago. A nos encántanos participar nel. Que lle dirías a un neno ou nena que aínda non coñece a nosa música tradicional? Pois non sei, a verdad que é difícil, pero bueno, diríalle que a escoite, que baile, que probe a tocar algún instrumento, se pode. Ao final, bueno, hai que vivila e sentila, e unha vez que a vives, se che gusta, pois xa vas a querer coñecer máis. Pois xa sabedes, como ben di Iago, hai que escoitala e vivila. Bloque 4. Experiencia persoal e futuro. Como foi para ti volver ao cole agora como convidado? Pois moi bonito, a verdad, teño moi bons recordos do cole pero bueno, creo que, aínda que desde que me marchei do cole, creo que sempre seguín de alguna maneira un pouco ligado ao colexio da Ramallosa. Ten que ser unha sensación moi especial. Que sentes ao ver recoñecido o teu traballo no teu propio concello? Pois moito orgullo, sí, porque, bueno, en Teo, a final, temos, creo, unha potencia bastante importante de talleres artesanais, non só de instrumentos, que tamén, que creo que hai 4 ou 5 obradoiros de construcción de instrumentos, solo en Teo, pero aparte de eso, de talleres de instrumentos, hai pois de xoiería, carpintería, e de feito, bueno, levamos un ano máis ou menos, unha asociación de artesáns, Arteneo chámase, artesáns de Teo, e a verdad que en Teo hai moita potencia.
Iso é todo un orgullo. Tes algún proxecto ou soño de futuro relacionado co teu oficio? Pois sí, sempre hai proxectos, pois desde, bueno, os instrumentos que xa fago, pois innovar un pouco, pois melloralos, facerlle algún cambio que penso que vaya mellor, e pois tamén facer algún instrumento novo. Levo varios anos intentando quero facer algunha guitarra eléctrica ou algunha cousa así. Entón, sí, sempre hai algún proxecto. E soño de futuro, pois, bueno, unha poder seguir vivindo desto, que me encanta, e outro, pois, seguramente ter un obradoiro conxunto co meu tío Oli. Seguro que che irá xeneal. Gustaríalle ensinar este oficio ás novas xeracións? Pois a verdad que non estaría mal, é unha idea, unha posibilidade de futuro, sí. Creo que necesito bastante máis tempo para poder facer algo así, pero a verdad que ensiñarlle o oficio a alguén, a nova xeración, sería bonito, sí. Sería unha gran oportunidade para sementar e aprendermos. Estamos achegándonos ao final da entrevista. Imos coa última pregunta. Que significa para ti manter viva unha tradición? Pois sería manter e transmitir pois unhas costumes, unhas prácticas, unhas tradicións culturais e pois non deixar que unha identidade ou parte dunha identidade dun pobo poida morrer. Que importante o que dis, pois danos moita peniña, pero temos que ir rematando o programa. Lembrade, coidemos e compartamos a nosa cultura como un tesouro. E así, queremos rematar o programa, convidándote a tocar unha peciña co noso grupo tradicional, os Gaiteiros Ramalloseiros. Animaste? Por suposto, claro que sí. Julia,
Moitísimas grazas, Iago. A túa labor é fundamental para preservar as nosas tradicións e dar vida á nosa lingua, cultura, música tradicional e sentimentos, sementando ao fin o amor polo noso. Iago, que as túas mans sigan a esculpir patrimonio a través da alma dos teus instrumentos. Mans do son que nos presentaron o CIP Plurilingüe da Ramallosa, damos agora un paso máis. Queremos coñecer as mans tecedoras da artesanía dos instrumentos, a artesanía da vestimenta, da indumentaria, que é tamén tradición. Pois sí, e para iso temos a sorte de contar cunha persoa moi vinculada ao noso patrimonio cultural, como é Eduardo Rial. El é mestre de baile galego e antigo bailador da Colexiata do Sar e Cantigas e Agarimos, aquí en Santiago. Tamén é diseñador graduado pola Escola do Mestre Mateo e recentemente participou nun dos certames máis importantes pois da moda en Galicia, como foi a Mostra do Encaixe de Camariñas na súa participación no certame de noveis deseñadores. Entre outros, promove a artesanía da cestería a través das súas múltiples aulas. Bueno, Edu, vamos a ir por orden. Vamos a empezar polo baile. Cales dirías que son os aspectos principais para construir a un bo ou unha boa bailadora? Para comezar, é importante, sí que é moi importante ter boa técnica, non? Entonces, explicar ben os elementos básicos que compoñen ou así as bases do noso baile, como o adiante atrás, balseados e picados, que son como a base e as ferramentas das que se compón todo o noso baile como modificacións. Entonces, que se coñeza e se sepan facer ben técnicamente, eso vai permitir que se construa despois unha boa bailadora, porque xa ten as ferramentas para poder traballar e poder modificar e xogar cos contratempos, cos contrarritmos, cas pausas e todo eso, e entón fai que eu creo que a base está en ensinar ben cales son os elementos fundamentais e saber compoñer como se compoñen os puntos ou como está formado un elemento para poder estruturado para poder repetilo. Claro, é que sabes que pasa, Laura, que é un pouco raro que tú lle preguntes eso a él, porque a pregunta clara sería: Laura é unha boa bailadora? Porque claro, a xente non o sabe, pero Laura é alumna de Edu. Esa é unha pregunta moi comprometida. No, bueno, é comprometida, pero a xente quere sabelo. Wow. Técnicamente, miña irmá é mellor. Non sei se debería responder esta pregunta aquí diante de Laura. Siguiente, pasamos. No, hai que mollarse. Hai que mollarse. A ver, sí, Laura é unha moi boa bailadora e sempre pon moito empeño para chegar aquela, é dicir, para cando se explican o que hai que facer, non tratar de representalo como eu lles digo que ten que ser, non? É dicir, cando estamos falando, o baile galego é moi amplo e dependendo da zona de Galicia da que estamos falando, pois ten unhas características ou un xeito, que se chama o xeito, non? No baile, que é a forma de como se baila en función de como é a música, non? Entón, cando trato de dar as nocións, que claro, é algo que ti explicas e que ti fas, pero non é algo que ti poidas decir tes que facer así para que salga así, non podes dar as claves. Entón, Laura é unha persona que pon moito empeño para
ás veces non me sale, isto non é así, isto non facendo fatal, non me sale, isto, e ponse como a defensiva, pero bueno, sí que é unha persona que sí, é unha boa alumna. Guau, Laura. Guau, eso... Non vou sacar aquí os seus trapos sucios. Que hai moitos. Pero bueno, podemos seguir entrevistando a Edu. Como ves o baile galego nos últimos 5 anos, nesta explosión que hai de creadores, de novas creadoras, de novos artistas, de reinterpretación do baile? Encántame, fascíname, porque ao final estamos falando de cultura, e cando se fala de cultura falase sempre, vese o baile moitas veces, ou durante moito tempo veuse o baile como algo moi estanco, como algo pechado, non? É dicir, o baile é así, e en esta zona bailase así, e o xeito é así, e isto é así, e eu creo que non é tan concreto, non? E entonces, hoxe en día, isto ven un pouco a explicación de que hoxe en día a xente máis nova está como empezando a reinterpretar o baile de algún xeito, porque a cultura é algo vivo, é dicir, nós somos seres vivos, o baile nos aprendemos dunha xente determinadas cousas, pero nós imos modificando, e esa xente seguramente eso que aprendeu xo modificou de como aprendeu dos seus antepasados. Entón, ao final, a cultura é algo vivo e algo en continua evolución. Entonces, o panorama é maravilloso, non ten nada que ver como cando eu aprendín ou tiña a idade das miñas alumnas, é dicir, era todo moito máis estanco, todo moito máis rígido, todo moito máis metódico, como todo isto é así, non había variacións. E entón, hoxe en día, todo como se está reinterpretando e como se está empregando o baile tradicional para crear outras cousas, é dicir, hai moitos artistas que están facendo cousas moi increíbles e houve un salto, non? E, por exemplo, no caso da música, a chegada de xente nova e todo eso, eu sempre poño como un punto de inflexión. As Leilía foron un momento, un punto de inflexión para que a música tradicional, é dicir, as pandereteiras se empezaran a coñecer, pero que fixeron as Tanxugueiras no seu día co Benidorm Fest, fixo que no punto no que estamos agora, en parte gracias a elas tamén, non? Entonces hai unha riqueza moi grande e a min encántame ver todo o que se está creando e toda, é dicir, non é nada é así, porque sí, é dicir, todo o mundo ten dereito a aportar. Ahora xa me vou deixar de formalismos porque, como xa sabe todo o mundo que somos alumna profe, pois podemos falar abertamente de que esa reinvención e que a ti che gusta e te inspira para facer as túas prendas de roupa, como esa colección de Cuarto Menguante que levaches a mostra e que ao final era tamén romper cos roles de xénero, con decir non hai roupa para muller nin roupa para home, ou non ten por que ser a roupa de muller exclusivamente de muller, senón tamén pode ser de home. Así que como colles ti esa prenda e dis, bueno, pois vou a facer moda para masculina desde unha base feminina? O encaixe de Camariñas sempre estuvo como moi vinculado á muller, non? Como, bueno, polo que supón, é dicir, as mulleres ao final son as que o fan, non? Pero sempre estemos vinculados ao encaixe á muller e etcétera, etcétera. E entón agora como que tamén cos novos roles de xénero estás intentando dar unha volta a que hai tecidos ou encaixes que se usaron sempre en muller, se poden ser usados, pero eu sempre quero salir un pouco desa parte máis queer, non? Desa parte de poder utilizar encaixes de Camariñas xogando ca masculinidade igualmente, non? É dicir, non fuxir, porque ás veces parece que cando levamos certos elementos da muller ao home, parece que estamos convertindo como algo máis queer, e eu justamente escapo deso, non? Bueno, vouche facer a última pregunta. Este decembro o modelo de Ponte nas Ondas viaxa a China, será presentado pola UNESCO como un exemplo para todo o mundo. Se tiveses que escoller unha soa peza da nosa indumentaria para levar ali e dicir, pois isto é o que somos, isto foi o que vestiamos, que levarías? Vou devolver a pregunta para saber canto me coñece Laura. Bueno. Esto sí que non me está parecendo, Cal crees que para min a prenda por excelencia da tradición, non?
Non, veña, non te poñen ese compromiso. No, non me metas neste compromiso, por favor. Hombre, será madre unha mía. chaquetilla... Non, Bueno, para min é o mandil de cubrir. Ah, é verdad, claro. O mandil de cubrir. Pois, sí. É unha das miñas prendas dentro do que é indumentaria tradicional. Para min o mandil de cubrir é unha prenda excepcional que se empregaba. Non é un mandil como entendemos como tal, senón que era unha prenda que se empregaba para cubrir a cabeza da chuvia. Entonces tiña esa doble función, non? De mandil que ti poñías porque a muller poñía por diante e en canto se poñía a chover botaba a cabeza para cubrirse, porque ese mandil ademais está feito con un tipo de tecido que se chama picote, que está feito de lã e liño e ten unha técnica moi específica que se fai en Galicia que fai que sexa unha prenda moi impermeable e que escorregue. Tamén, eso tamén foi cando fixen a miña colección de trashumante, foi o que me levou, porque a lã merina, ao final os pastores utilizan a lã non só para cubrirse do frío, sino para que tamén a auga resbale. Xa escoitou o cole seguinte, así que temos que deixalo aquí. Seguimos coa programación e moitas gracias, Edu, por achegarte a... Gracias a vos por convidarme. Bos días, damos vos a benvida ao novo programa do Faladoiro do IES de Ames. Mais non é un programa calquera, senón un moi especial. É único porque estamos a retransmitir desde os estudios da radio da Facultade de Xornalismo, na Universidade de Santiago de Compostela. E por que desde aquí? Pois porque estamos a participar na Xornada Radiovisual Interescolar, organizada pola Asociación Cultura e Pedagóxica Ponte nas Ondas. Como xa sabedes, esta é unha asociación que leva máis de 30 anos promovendo o patrimonio inmaterial galego e portugués, e mesmo foi recoñecido pola UNESCO como modelo de boas prácticas nese ámbito. A radio do noso centro está aínda comenzando a dar os seus primeiros pasos, polo que a participación nestas xornadas é para nós un gran desafío e tamén unha grandísima motivación e inspiración. Por iso queremos darlle o máis sincero agradecemento á Asociación Ponte nas Ondas por nos teren dado a oportunidade de participar. Neste faladoiro estaremos Damián, Elvia, Joan, Martina e Noelia en representación do alumnado do IES de Ames. Tamén intervirán Héctor e Pablo interpretando música ao vivo. Estaremos acompañados pola nosa profesora María Vilasó e contaremos cun convidado de luxo. Hoxe estaremos ademais cun equipo técnico de excepción, José Ramón Fernández, Javier Rey e Raúl Silva, en representación do alumnado da Facultade de Xornalismo da USC. Moitas grazas pola vosa axuda. O programa titúlase Begoña Camaño, reescribilo o mito e está dedicado a Begoña Camaño, a xornalista e escritora homenaxeada o Día das Letras Galegas deste ano 2026. Con el queremos dar a coñecer e a honrar a unha persoa e profesional fundamental da cultura galega recente. O programa está dividido en 4 seccións. Comenzaremos cunha pequena biografía da autora, a seguir realizaremos unha recensión do seu derradeiro libro Morgana en Esmelle. Continuaremos cunha entrevista a Xosé Antón López Silva, traductor ao castelán do primeiro libro da autora Circe ou O pracer do azul, e finalizaremos ca interpretación dunha peza musical moi especial para ela. Comezamos xa! Como xa queda pouco para a celebración do Día das Letras Galegas, seguro que xa sabedes moito sobre a biografía da autora conmemorada. Mais imos refrescarvos un pouco a memoria. Damos paso a Joan Martínez, que achegará unhas pinceladas da vida de Begoña Camaño, unha voz que segue a soar.
Quizai coñezades a Begoña Camaño polos seus libros, pero a autora a que lle dedican as letras galegas este ano, antes de ser escritora, foi a voz que acompañou a moita xente a través das ondas. Traballou en Radio Popular de Vigo e, durante moitísimos anos, na Radio Galega. Como boa xornalista, sabía facer preguntas. De feito, unha pregunta que ela mesma se fixo de pequena marcaría toda a súa vida. Imagina ler a Odisea de Homero, ese poema cheo de héroes e viaxes, e imaginade buscar unha heroía como vos identificares, e non atombala. Sou Ulises, o héroe. Por iso foi o que lle pasou a Begoña. Foi nese momento cando ela se preguntou: ese o que relata Homero non foi verdade? Ese as mulleres desa historia tivesen outra historia que contar? Esa pregunta converteuse no motor da súa vida. E na procura das respostas atopamos tres Begoñas: a xornalista, a feminista e a escritora. Begoña Carmaño axiña descubriu que as palabras podían ser unha ferramenta para entender a realidade. Imagina nos anos 80, cun micrófono, cubrindo folgas, protestas e loitas obreiras. Moitas veces é a única muller entre xornalistas e líderes sindicais e, en lugar de sentir medo, sentía que estaba no seu sitio. Para ela, o xornalismo non era contar noticias, era explicarlle a xente como funcionaba o mundo e, sobre todo, darlles ferramentas para cambialo. Viaxar foi o seu xeito para aprender a ser máis humilde. Viaxou por Marrocos, Cuba, Senegal. En cada lugar buscaba entender as persoas, especialmente as mulleres. Como ela dicía, cando regreso dunha viaxe son outra persoa, alguén máis sabia e máis humilde. E despois de tantas viaxes, de tantas preguntas, chegou o momento de escribir literatura. Con 45 anos publicou a súa primeira novela, Circe ou o prazer do azul. Nela retomou aquela pregunta da adolescencia: ese Homero non contou toda a verdade? Deulle voz a Circe e a Penélope, as mulleres que na Odisea agardaban, e converteu-nas en protagonistas da súa propia historia. Despois veu Morgana Desmelle, unha novela onde revisaba as lendas do seu Arthur para falar do poder, da ética e da responsabilidade. Begoña quería que as historias servisen para pensar, para dubidar, para imaginar outro mundo posible. O que fixo foi revolucionario. Colleu personaxes femininas que a historia sempre pintou como as malas ou as secundarias, como as magas e bruxa dos mitos, e deulles a voz que merecían. Ensinounos que as historias mudan moito dependendo de que as conte. Ela decidiu contalas ao lado da soledade, esa palabra que tanto usamos hoxe, que para ela era a base de todo, apoiarse entre mulleres para sermos libres. Tamén destacou como activista incansable. Participou na Marcha Mundial das Mulleres, loitou pola defensa dos medios públicos, polo dereito ao aborto, pola soberanía dos povos. E todo o facía con alegría, porque cría que o feminismo e a xusticia social non eran cousas tristes, senón unha chave para a felicidade colectiva. Begoña marchou demasiado cedo, no 2014, aos 50 anos, mais deixando a súa marca no feminismo galego e no noso xornalismo. Ide ás bibliotecas, buscade os seus libros e, sobre todo, mantede a curiosidade porque, como ela dicía, leo porque quero cambiar o mundo. Leo porque necesito hacer máis habitable o meu mundo. E nós, hoxe, lembramos a súa voz. Convidámoste a que ti tamén te fagas as túas preguntas, porque ao final iso é a literatura, iso é o xornalismo, iso é a vida. Atrévese a viaxar, a escoitar e a imaginar un mundo máis xusto. Moitas grazas, Joan, por transmitirnos a forza de Begoña Camaño. Non é de extrañar que ás veces se refiran a ela como a muller volcánica. Imos afondar agora un pouquiño máis na súa faceta de escritoria literaria. Elvia Pérez vai analizar a súa obra Morgana en Esmelle. Cando queiras, Elvia. Hai que recoñecelo. Achegarse á literatura de Begoña Camaño non é calquera cousa. Se a literatura fose un xantar, dende logo que Morgana en Esmelle non che é ningún menú de comida rápida. Ler a súa prosa é degustar un prato complexo no que o padal descobre capas e capas de sabor que piden calma e atención. E é, ademais, a deconstrucción dunha historia bella e coñecida,
a de Artur e a súa corte, pero cunha reviravolta fundamental. Desta vez, Morgana é o ingrediente principal. A metáfora culinaria ainda podemos estirala un pouco máis para incluir nela a un insigne referente dos fogóns galegos, Álvaro Cunqueiro. Ten sentido o prato principal sen antes petiscarmos a un entrante de Merlín e familia? Camaño recolle o testemunho da prosa cunqueiriana, apropiase dela con finura e sutileza e deixanos ver que ese Merlín retranqueiro que todos coñecemos gardaba no fondo un segredo feito de culpa e remorso. Xa sabedes o dito, nin os bos son tan bos, nin os malos son tan malos, pois aquí está Morgana para facer xustiza e limpiar o seu nome, para xitar a prácida vida dun vello Petrucio, reconstruir a súa propia historia e, sobre de todo, recuperar a Xenebra como esa irmá que nunca puido ser, por culpa dunha argucia raposeira que só buscaba limpar a imaxe de Artur perante da corte. Nesa lectura calma que o libro me pide e merece, reencontraredesvos coa materia de Bretaña, fonte inesgotable de inspiración que, para libros, sagas, películas e cadros ao longo dos séculos, porque, como se afirma na propia novela, a maxia de contar reside en crear a ilusión capaz de facernos sentir como certo aquilo que sabemos irreal. Na novela de Camaño, Morgana aparece de improviso en Miranda, de ben unha convidada incómoda que se apropia do espazo e que logo consegue o afecto da xente, mais tamén fai perder a compostura da idealizada Xenebra e pon ao descuberto a cobardía de Merlín. As diferentes voces narrativas complementan e reconstruen unha viaxe polo tempo que nos permitirá coñecer a tráxica infancia de Morgana, a desgraza da súa nai Igraine, a fortaleza de Viviana e as intrigas do mago na súa procura de unificar unha Britania dividida entre os lazos co pasado celta e o avance do cristianismo. Pero se algo aprendemos ca obra da nosa autora homenaxeada é a importancia de contarmos a nosa propia historia, de non deixar nunca que ninguén fale por nosoutras. E que mellor xeito de pechar que a deixar que sexa a propia Morgana quen o faga. Eu son Morgana, e esta é a miña historia, contada por min mesma, coa miña voz, a única historia en que me vexo e en que me recoñezo, por máis que haxa que lembre doutro modo os feitos. Entraron vos ganas de ler o libro? Pois agardade, que se cadra engadides outro título máis a vosa listaxe de lecturas pendentes. A continuación, Martina Gigirei vai entrevistar a un convidado moi especial, Xosé Antón López Silva, profesor de linguas clásicas no noso instituto que ademais traduciu o primeiro libro de Begoña Camaño, Circe ou o pracer do azul, do galego para o castelán. Xosé Antón coñece persoalmente a Begoña Camaño e tivo a ocasión de compartir tempo con ela durante o proceso de traducción da obra. Deixo vos saco, Martina, e dámoslle unha benvida a Xosé Antón López Silva. Benvido, Xosé Antón, e moitas grazas por participares nesta entrevista. Moitas grazas a vos por invitarme, por ter a oportunidade de falarmos de Begoña Camaño e da súa obra. Imos comezar por achegarnos a túa relación ca autora. Como foi a primeira vez que te reuniches con Begoña para falar e traducir os seus libros? Impresionaba moito falar coa dona da historia? Bueno, realmente mantivemos varias conversas telefónicas antes de chegar a vernos personalmente. Foi un encargo que fixo a propia editorial Galaxia para min. Foi moi doado traballar con ela. Vérmonos foi un pouco máis complicado porque Begoña xa estaba daquelas enferma do cancro que lamentablemente non la arrebatou. Así que as conversas empezaban na súa casa dun xeito moi agradable. Empeñábase, isto é moi interesante, empeñábase en que sempre tiveran lugar cunha copiña de Oporto que ela non podía tomar por culpa da medicación, pero que decía que paladeaba véndome tomalo a min e mantendo a charla sobre aspectos de Circe ou o pracer do azul. Cando non estabas de acordo cunha palabra ou cun parágrafo, como solucionabades? Era moi estrita co xeito en que quería que soasen as súas frases en castelán? Non, ao contrario. Begoña
desde o primeiro momento dixo que tiña completa liberdade para traballar na traducción, así que nese sentido foi enormemente doado. Era máis ben ao revés, era eu quen lle tiña que incitar a Begoña a que revisásemos aspectos que a min non me convencían, que prefería que ela tivese voz e decisión na toma en consideración de fases de traducción, de aspectos concretos. En xeral, ela insistía unha e outra vez que aquel era o meu traballo, que ela xa o deixara escrito e que o que eu facía que lle parecía ben. Era moi doado traballar con ela e moi inspirador. E agora poñamos o foco na súa obra. Na escola ensinanos que Ulises é o gran héroe. Por que crees que Begoña pensou que era necesario que nos fixásemos no que sentían e pensaban as mulleres que quedaron atrás como Circe ou Penélope? Creo que en boa medida Elvia, ao falar de Morgana en Esmelle, leu ese texto que dá a clave, a voz. Tanto Circe o Pracer do Azul como Morgana en Esmelle o que fan é que dotan de voz as protagonistas dos relatos míticos, dotan de voz para que conten a súa historia. Polo tanto, é unha historia que se afasta da estructura da tradición literaria, da tradición mítica, e nos proporciona a visión das protagonistas en como son elas. Protagonistas femeninas, protagonistas secundarias ou protagonistas silenciadas, ou unha mistura de ambas. Así que eu creo que esa é a razón pola cal Begoña fixo esa escolla. Pois agora que xa conocemos un pouco máis do fondo da obra, que che parece se faremos un chisco da forma? Begoña escribía cun ritmo moi especial. Que foi o máis difícil de conseguir? Que a historia se entendese ou que mantivese esa música que ten o galego? Creo que en realidade son dous aspectos do proceso de traducción homoxéneos e que non poden separarse un do outro. Creo que nese sentido hai que atender a ambos e trasladar, eso sí, da lingua de entrada á lingua de saída, que neste caso era o castelán, ambos os dous aspectos, o aspecto estilístico musical e o aspecto de contido. Cando as linguas de entrada e de saída nunha traducción están moi cercanas, cando mesmo hai interferencias, polo caso de diglosia, do castelán cara ao galego, ese proceso de traducción en realidade se complexiza moito máis. Pero en calquera caso era necesario ter en conta ambos procesos, xunto con outro elemento. A traducción de Begoña ao castelán tiña que respetar a musicalidade especial de Circe ou o Pracer do Azul en lingua galega, pero tamén todo un elemento de tradición, de pouso tradicional de estilo que está patente desde as traduccións clásicas do castelán, do grego ao castelán, en particular a de Luis Segalá, que Begoña conocía moi ben, e todo iso había que reflectilo. Creo que, coa axuda de Begoña, co seu apoio, o traballo ela quedou moi satisfeita, e eu, desde logo, é a traducción dun autor vivo a que lle teño máis estima. Pois agora que xa conocemos un pouco máis do fondo da obra, que che parece... houbo algunha palabra galega que che dese especial traballo para traducila ao castelán? E alguna que che custase tanto ou che deu pena ter que buscala en castelán porque non significaba exactamente o mesmo? En realidade non, o que ocorre que sí que houve unha palabra particular que lembro agora, mentras falo convosco, que motivou unha discusión que tampouco era discusión, porque en realidade Begoña nese elemento de deixarme facer, hai un momento na novela que Telémaco grita a boiña cando morre a súa avoa, precisamente. Claro, traducir abuelita ao castelán
non sonaba especialmente ben porque ten unhas resonancias de conto infantil. Entón eu dixenlle a Begoña que creía que unha boa opción para expresar un matiz profundamente castelán, profundamente familiar, pero ao mesmo tempo con un tono arcaico, era yaya, que el gritase yaya e incluso yayita. Un elemento que está conservado en español de Hispanoamérica, pero que, bueno, supunía unha elección un pouco ousada. Begoña decíame, o que fagas está ben, a mí pareceme ben. Eu dije, pero dime que opinas ti? E si, ao final dixo que lle parecía unha moi boa escolla, pero era eso, era tan respetuosa do traballo de traducción que prefería colocarse nun plano que non interrumpise ese traballo, a pesar de que eu lle pedía a implicación. Xa, para irmos rematando, fagamos unha reflexión sobre a importancia histórica da autora. Por que crees que Begoña Camaño merece que todos os colexios de Galicia esteamos a falar dela estudando a súa obra este ano? Pois creo que polo que neste programa se leva dito, porque soubo vencellar moi ben a tradición mítica occidental coa novela máis moderna en lingua galega, que soubo dialogar con intertextos clásicos, pero con intertextos clásicos galegos tamén como os de Cunqueiro, e que ao mesmo tempo expresa as súas facetas de alta calidade literaria, de dar voz a muller, a personaxes femeninas, e dar voz desde a estructura dunha ideoloxía moi clara, desde o feminismo, desde a modernidade e desde o respeto polo pasado literario e clásico. E para finalizar, imos tentar crear unha ponte entre Begoña e a mocidade. Se Begoña estivese aquí connosco na radio do Insti, que crees que nos diría? Bueno, ela como unha grandísima xornalista radiofónica que era, diríavos que o estades a facer moi ben e que a partir de aí que non diría que sigades o seu exemplo, porque era o contrario a como era ela. Diría que buscásedes o voso exemplo a seguir dentro de vos mesmas. Así que atrévome a poñerlle voz ao que Begoña diría, sendo ela a persoa máis modesta e máis afectuosa do mundo. Chegamos finalmente á derradeira sección do programa e con ela imos despedirnos. Queremos mandar un saúdo a todos os outros centros participantes na xornada radiovisual interescolar e expresar o noso agradecemento a todas as persoas participantes no programa, o equipo técnico da Facultade de Xornalismo, a Asociación Ponte nas Ondas e o público que nos estará a escoitar. Sabemos que a música era moi importante para Begoña Camaño, mesmo compuxo a letra de algunhas cancións. Un dato que nos conmoveu especialmente foi descubrirmos que a súa canción preferida era o Alalá das Mariñas e que ata pediu que esa canción cantada pola súa amiga a cantante Uxía fose a súa despedida deste mundo. Así llo deixou escrita a súa amiga: escoitarte por última vez cantar o Alalá das Mariñas e logo adormecer. Por iso, como pequeno agasallo para Begoña Camaño, en agradecemento por todo o que nos deu, Héctor Méndez e Pablo Martín tocarán unha versión do Alalá das Mariñas, o violín e a guitarra. E con ela pechamos o programa.
o mundo na súa inmensa e maravillosa diversidade. Era como despedía nos domingos do verano 2010 Andando a Terra, Begoña Caamaño, un dos proxectos radiofónicos máis senlleiros e que tiña máis marca Begoña, non? E de Manuel María. Claro. Ese título está claramente inspirado en Manuel María. Nos artigos. Claro. Pero tamén era periodista de radio. O nacionalismo universalista que falábamos antes, ¿no? Nos somos en canto que o mundo é. Somos e estamos, sí. Perdón. Claro. No, está ben, porque viñamos de falar agora do vínculo con Portugal, pero ese vínculo, a través tamén deste programa, espallouse a outros lugares e comentábamos antes a capacidade ou, digamos, a oportunidade que ofrecía a lusofonía e a lingua para entendérmonos con outras culturas con maior facilidade, non? Nada en Bego era fume, non? Todo do que Bego falaba era paixón e era coñecemento de verdad e era vida propia, carácter e consciencia, non? Entón, Bego é unha gran coñecedora do resto do mundo, é dicir, igual que ten curiosidade por todo o que pasa aquí, todo o que a rodea, ten moitísima curiosidade e moitísimo respeto por todo o que pasa tamén no resto do mundo, non? Empezamos, pois, o máis próximo é ese mundo lusófono, pero o resto do mundo tamén me interesa, porque temos que entender, porque eu penso de unha maneira, é dicir, canto nos condiciona a cada un de nós o espazo cultural no que medramos, no que crecemos, non? Claro, e a aproximación que facía esas culturas non era igual desde a frivolidade ou desde... Non, claro, de ninguna maneira, claro, era desde ir ao profundo, entender e, como sempre, partillalo xenerosamente, facer entender, axudar os demais a entender. Tú xa participaches, fixeche parte dese... Sí, a verdade é que xa o dixen, foi unha oportunidade de coñecer mellor cada lugar e cada un deses lugares que ademais Bego coñecía en algúns casos a fondo, entón, e se non os coñecía tan a fondo era unha oportunidade tamén de facelo, non? E é certo que sempre estaba moi preocupada pola cuestión sociopolítica neses países, por facernos entender a idiosincrasia dun país e como funcionaba. Ela, eu creo que pensaba, pensamos máis xente, pero ela pensaba seguro que as fronteiras son un invento político. E creo que na lusofonía, para Begoña, como non só para ela, pero nela, na lusofonía como espazo cultural, non somente da lingua, sino como espazo cultural, era unha alternativa, a ver como digo que suene bien, a españolicidade imperante. É dicir, evidentemente, o idioma español é o segundo idioma máis falado do mundo, o seguinte é o portugués. E la tiña acceso ao español se quixera, pero non era o caso, pero tiña o galego e o portugués, co cal podía chegar non somente a comunicarse, sino a recibir, a entender, a interpretar, a ver o mundo desde outras situacións, non? E iso é moi atraente, moi atractivo. Fíxate o que é Brasil. Claro. O que é Brasil. En Argentina hai un colexio que se chama Santiago Apóstolo, donde dan galego, inglés e español. E para que aprenden galego os argentinos que non son de orixen galego? Para poder facer negocios con Brasil, para recibir os turistas brasileiros que veñen a Argentina e estudian galego. Claro, é dicir, recoñecer que ti es parte tamén dese mundo cultural é unha vantaxe. Ela víao como vantaxe, non digo vantaxe económica, sino como vantaxe cultural, como máis recursos, como máis capacidade. Este traballo que facedes vos vai nesa dirección. Nós temos aí un espazo no que sentirmonos cómodas. Claro, un deses episodios de Andar na Terra levou unha a China, que onde vai ir Ponte nas Ondas ao remate deste ano, a raíz desa inclusión nunha nova plataforma na que está traballando a UNESCO, verdad, Irma? Pois así é, a integración de Ponte nas Ondas na UNESCO se fai uns anos, vai nos levar a finais deste ano a China para presentar ali o modelo
o modelo que promove Ponte nas Ondas de inclusión da radio escolar e do traballo sobre o patrimonio inmaterial co alumnado nas escolas. Escoitando o programa de Andando a Terra sobre a China de Begoña Caamaño, parecíame tamén, non sei, como máxico o interese compartido por todo vinculado co patrimonio inmaterial que amosaba ela tamén nese episodio, porque, como dixeches ti antes, non eran programas de viaxes recomendando sitios turísticos, todo o contrario, eran unha visión a fondo sobre o lugar para intentar comprender a súa cultura, as súas tradicións, os seus rituais, falou moito de rituais vinculados con formas de ser, non? Pequenos matices que nos van convertendo en parte dunha sociedade, parte dunha comunidade. E nese programa sobre a China entrevistaba, algo que tamén me chamou moita atención, entrevistaba a unha profesora chinesa que era profesora de cultura oriental na Universidade do Miño. Entón a conversa producíase de forma completamente fluida, sen ningún tipo de barrera lingüística, entre Begoña falando en galego e a profesora falando en portugués. Con total normalidade, non? Sen que a diferenza de lingua fora ningún impedimento e poñendo en práctica esa integración total do galego e da lusofonía. E falando da China e do ritual do té e de como se facían os casamentos e como era a música, non? Tamén moi boas achegas por a túa parte, Luxía, sobre a música máis tradicional, máis moderna. Encantou, me gustou moito e agora teño ainda máis gana de ir a China. A descubrir tamén. Pois eu podo decirvos, para os que están expostos nas ondas, que ese programa da China témolo porque familiarmente temos un vínculo especial con China. Eu teño 2 fillos adoptados en China, un deles que veu no ano 2010, cando se fixo ese programa, é o afillado de Begoña. A miña filla primeira chegou no 2005 e entón, a partir de aí, temos un vínculo familiar con China e temos un vínculo, o sea, renace tamén esa descoberta, esa necesidade de coñecer ao país, de coñecer os costumes, de coñecer, porque hai un compromiso tamén xa de integrar a China na nosa, o sea, forma parte xa da nosa estrutura familiar, non? E que entón eu creo que está feito, por eso ese en concreto eu o teño, non? Porque inmediatamente ela modeu, non? Toma, non? O sea, aquí está o meu Andando a Terra de China para ti, non? A mí a sensación que me debo escutar o programa era que estaba facendo o que fai Ponte nas Ondas co alumnado, que é traballar sobre o patrimonio inmaterial co alumnado, que entreviste os avós, que falen sobre Entroido, que falen sobre as tradicións, que falen sobre as festas. Fixo, bueno, a outro nivel con China. A mí deu unha impresión de que realmente era o mesmo. Era ese traballo, ese cuidado, esa dedicación, tratalo coa familiaridade, como que non o coñecido, falando cunha rapaza, 21 anos, que era chinesa, que vivía en España, perdónlle pola súa familia, polos costumes. Puiden establecer aí de forma bastante evidente unha similitud, ao final era traballar sobre o patrimonio a través da radio. E gustoume moito atopar, claro, Begoña, a súa forma de contar era inevitable. Pois así, coa música chegamos ao final deste Andando a Terra, hoxe especial monográfico sobre China. Grazas pola compaña nesta enriquecedora viaxe dende a Radio Pública de Galicia. Para todas, para todos, unha aperta. Rosalía nas Ondas, queremos presentarvos esta sección dedicada á ciencia, a lupa do recreo,
un espazo onde exploramos o mundo nesta especial xornada multimedia de Radio Escolar Ponte nas Ondas. Hoxe falámosvos dende o estudio radiofónico da Facultade de Xornalismo da Universidade de Santiago de Compostela. Bo día, Cristina. Durante esta xornada, o Centro Salía de Castro de Padrón está representado por Daniela Grasar, Paula Guerra, Cristina Tobada e un servidor, Tirso Arufe. Os 4 locutores somos de sexto de primaria. Por outra banda, no equipo técnico están os estudantes de xornalismo da USC. Grazas pola presentación, Tirso. No programa de hoxe imos tratar o mundo da ciencia. Concretamente, temos o privilexio de entrevistar a unha convidada moi especial. Ela é unha científica galega de prestixio mundial. Investigou o corazón, buscou vida no espazo e agora descifra os segredos das plantas. Falamos con Patricia, máis coñecida como Piti, que deixou o estranxeiro para volver á súa terra, a Galicia, para traballar na misión biolóxica. Prepárense para descubrir porque os grelos son moito máis que un ingrediente do caldo. Son auténticos superhéroes. ¡Comenzamos! Patricia, temos lido que investigaches o corazón e incluso buscaches vida no universo. Como acabaches interesada pola vida secreta das plantas e dos grelos? Bueno, bons días a todos, gracias por convidarme. Bueno, a min gustame facer moitas cousas, ir cambiando de temas de investigación, pero o tema dos grelos interésame porque sempre me gustaron moito as plantas. Entón, cando ia ao instituto tiña unha profe moi guai que se chamaba Charo Echanove, sempre me decía que ante as plantas hai que quitarse o sombreiro porque son organismos excelentes. Entón, por eso a miña curiosidade polas plantas. Pensaches algunha vez en abandonar a carreira? Sí, moitas veces. A carreira científica neste país é un pouco así chea de baches, pero bueno, o bo que ten a ciencia que é unha profesión moi divertida. Cada vez que penso que a vou abandonar aparece un momento así divertido, ilusionante, descubres unha cousa nova, entón de volta no camiño, así que non creo que abandone nunca. Fixeches a túa tese no CNB e traballaches en centros moi importantes. Foi moi difícil conseguir o contrato Ramón y Cajal? Complicadísimo. Dá moi poucos contratos ao ano. En España, en realidad, hai moita ciencia de excelencia. Entonces, pois bueno, primeiro tes que publicar os teus descubrimentos en revistas, tes que ir ao estranxeiro, traballar en centros moi importantes e despois, con un pouquiño de suerte, se as cousas che foron ben, pois consigues ese contrato, pero hai que mezclar un pouco de traballo e un pouquiño de sorte. Con esos ingredientes na tixola, pois bueno, sí, ao final, pois pódese conseguir. E que é o que menos che gusta do teu traballo? O que menos? Pois cando salen os experimentos mal. Despois hai outra cosa que é horrible, que é facer papéis. Estamos todo o rato facendo papeles de burocracia para pedir contratos, becas, non sei que. Entón eso non me gusta nada, facer papeleo administrativo. A tua investigación fala duns azucres sinalizadores. Poderías explicarnos como axudan estes azucres a que un grelo se defenda dunha praga? Pois sí, as células vexetais, seguro que estudiastedes, teñen unha parede celular por fora. Esa parede celular está composta sobre todo de azúcares. Entón, cando ven un organismo invasor, pois un fungo, unha bacteria, primeiro rompen esa parede celular que está chea de azúcares. Entón, liberanse esos azúcares e eso é como unha sinal que de repente a célula da planta pode ver con unha especie de antenas que ten, así unhas cámaras de vixiancia, e ve ese azúcar aí solto e di, ui, perigo, aquí hai un invasor. Entón, as células da planta empezan a reaccionar e producen unha serie de sustancias, activan unha serie de xens para poder, digamos, frenar a invasión dese potencial inimigo. Entón, se o vosso traballo sae ben, os agricultores poderán usar menos produtos químicos e pesticidas que contaminan?
Sí, esa é a idea de fondo do meu proxecto. A idea é que agora estánse utilizando moitos químicos sintéticos como fungicidas, insecticidas, etc. E estos azúcares poderían sustituílos. Son fáciles de conseguir porque se poden conseguir a partir das propias plantas, de residuos vegetais, e con eso poderías facer un spray e intentar defender as plantas de futuras invasións. Entonces sería como un tratamento preventivo, unha especie de vacuna para plantas. Entón, pode axudar tamén a loitar contra o cambio climático? Claro, sí, tamén eso é un pouco a idea, porque sabedes que eso, que todos os químicos que se engaden na agricultura actual, pois o que fan é que contaminemos máis e máis o solo, e non só o solo, sino tamén os acuíferos, tamén xeremos máis residuos de tipo CO2 na fabricación desos químicos. Entonces, desa maneira, utilizando produtos máis naturales, digamos, pois reduciríamos un pouco o impacto de todas esas cosas que hai, desos insumos que hai que botarlle a diario para ter unhas patacas de calidad, uns tomates ou o que queiramos na agricultura actual. Sí, esa é a idea. Os grelos son importantes para a economía de toda España. E para a tua investigación? Bueno, eu solía traballar cunha especie de modelo que se chama Arabidopsis thaliana, que é a planta que usamos no laboratorio, que sería equivalente ao ratón blanco, non? En medicina, o ratiño este blanco que utilizan os médicos. Entón, por que grelos? Pois que os grelos están, digamos, son familiares, son primos irmáns desta planta que usei con anterioridade nas miñas investigacións, e porque, claro, aquí en Galicia consúmense, son un cultivo importante, como ti ben indicaches, pois tamén o son a nivel mundial. Entonces, pois é interesante traballar nunha especie que teña interese para a agricultura e para a alimentación humana, porque así consigues máis financiacións para facer os teus proxectos. Sabemos que queres empezar a investigar a inmunidade nas árbores. Esta investigación sobre os azúcares pode axudar aos montes de Galicia? Pois non o sei, eso é o que pretendo saber no futuro. Tería que primeiro ver se esos azúcares que tamén están nos árbores, claro, se ali son efectivos. Non todas as plantas responden da mesma maneira, pero eu espero que algún deles, alo menos, pois sí, se poida utilizar tamén no tratamento das árbores, porque non sei se o sabedes, pero os bosques de todo o mundo están pois moi ameazados polo cambio climático, e sabemos que hai que traballar neles porque se sabe moi pouquiño das árbores en xeral, a nivel molecular. No teu laboratorio traballades con científicos de moitos países como Francia, Bélxica ou Chile. Como vos poñedes de acordo para salvar o planeta entre todos? Bueno, pois compartindo as nosas ideas, habitualmente nos laboratorios trabállase pois en equipo, non? Sempre hai unha persona que é, digamos, o xefe, o supervisor. Neste caso toca a min, aínda que non me gusta nada este papel, pero bueno, o que facemos habitualmente é reunirnos unha vez á semana para compartir as nosas ideas. En función de eso vamos redirixindo o proxecto, non? Tamén a partir dos resultados que temos. Claro, temos que ter en conta as dúas cosas, as ideas que temos porque lemos os traballos de outra xente, pero tamén o que nos vai salindo a nós. En función de eso, os proxectos son dinámicos, vanse reestructurando e vamos... Eso, con diálogo. Traballamos con moito diálogo entre nós, e por eso nos entendemos. No 2019 gañaches o premio L'Oréal UNESCO for Women in the Science. Que sentiches ao recibir un recoñecemento tan importante para as mulleres científicas? Hombre, pois foi unha gran alegría, porque claro, non sempre che dan un premio. Ese premio, pois, aínda que non é moi grande a nivel económico, digamos, pero si che permite empezar a facer un traballo propio, e ademais eso é un recoñecemento ao teu traballo de antes, así que moita alegría cando me deron. Comentaches que non foi fácil volver a España con 2 bebés no colo e seguir facendo ciencia de excelencia. Que crees que debería cambiar para que as mulleres científicas o teñan máis doado? Eso é unha pregunta difícil de resolver, pero bueno, creo que deberíamos ter máis apoio, porque ás veces, digamos que nas mesmas condicións de traballo sempre se tende a favorecer a persona que non ten fillos ou que non ten que cuidar deles. Entonces, habría que ter pois unhas redes de apoio máis grandes e tamén ver a maternidade ou o cuidado de algúns familiares como algo en positivo, non como que estás faltando o teu traballo, sino como que eres unha persona moito máis completa e que ademais do teu traballo podes facer outras moitas cousas, casi tes superpoderes.
Así que eu pediríalle ás administracións que lle deran valor a eso en vez de sacarlo. Para rematar, que lle dirías a un neno ou nena do noso cole ou a calquera nena que nos está escoitando e soñe con ser científica ou científica algún día? Que todo é posible, e que se queres ser científico, a por elo. Un soño non é un soño, hai que centrarse e seguro que o podes conseguir. Tanto os nenos como, sobre todo, as nenas. Seguro que o podes conseguir. Pois con esta mensaxe tan inspiradora despedimos a nosa entrevista de hoxe. Moitísimas grazas, Patricia, por visitarnos e por coidar tamén da nosa terra e dos nosos montes. Moitas gracias a vos. Aprendemos que a ciencia non só está nos libros, senón tamén na horta e nos azúcares das plantas. E a todos e a todas os nosos ointes, grazas por estar aí escoitándonos. Por favor, seguindo o noso canle de ebooks de Rosalía Las Ondas e a web de Ponte nas Ondas. Vémonos no vindeiro programa e queremos agradecer a todas as persoas que forman parte de Ponte nas Ondas por convidarnos a disfrutar desta xornada xunto ao resto de compañeiros e compañeiras de outros centros educativos. Grazas ao personal da Facultade de Xornalismo da Universidade de Santiago de Compostela e ¡ata a próxima! Rosalía nas ondas, soa no corazón. Dende o cole de Padrón traemos emoción. Rosalía nas ondas, sube a conexión, traemos novas risas e ilusión. Coa nosa voz facemos comunicación. Rosalía nas ondas, soa no corazón. Rematamos de falar de ciencia, de datos e de como entendemos o mundo a través do microscopio, pero Josema, a realidade non só se mide, tamén se narra, e para iso necesitamos voces que saiban poñerlle palabras aos nosos sentimentos, ao que sentimos. Bueno, simplemente que nos fagan evadirnos con historias, con algunha anécdota, con algún conto, que non nos imos quedar só coas letras de Novelouro e con Kidmount, quero decir, temos que ler algo máis e temos que traballarnos un pouco máis e para coñecernos tamén nós. Sí, e por eso contamos hoxe aquí con Adrián Noia, que nado no 2001 de Santiago. 01, dice 01. Ai, ahora. perdón, estas modernidades que me escapan. 01. Perdón, nacido Eu son do 99, entonces xa queda. Nacido no 01. Exacto. En Santiago e graduado en Lingua e Literatura pola USC. Bueno, aquí ao noso lado, ademais. E é unha persoa que entende a perfección o que aquí con Ponte nas Ondas queremos transmitir, porque traballou como auxiliar de conversa en Lisboa. Que tal, Adrián? Moi ben, moitas grazas por convidarme. Bueno, contanos un pouco como foi esa estancia en Portugal. Mudou a túa maneira de ver a lingua? A ver, eu xa estivera en Lisboa, xustamente en Lisboa de Erasmus, entón quixen como repetir esa experiencia como auxiliar e xustamente deronme ese destino e non dixen que non. E a verdade é que pues, a experiencia foi moi boa porque aprendí moito portugués, a verdade. Todo o que sei de Portugal e da lusofonía é por vivir ali durante case 2 anos e entón, pois, para min foi, creo que forma parte un pouco da miña esencia de persoa, da miña personalidade, falar en portugués e a lusofonía. Es un autor da xeración Z, gañador de certames dende moi cedo, como a Pipa de BCRA ou Terras de Chamoso do Corvo, pero nado nun mundo digital e inmediato. Que papel crees que xoga a literatura entre a xente nova? Eu creo que empeza a verse como evasión, é dicir, cando queremos evadirnos deste mundo digital, non, antes internet, cando era máis rudimentario, para nós era como un refuxio, non? Para certas persoas que tiñamos outras inquedanzas, era como un refuxio.
pero agora internet converteuse no mainstream, entón agora buscamos outras vías. Por exemplo, a literatura ten ese componente de evasión, de paz, de tranquilidade que as redes sociais a día de hoxe non teñen. Entón eu creo que pode ser ese o papel. E de feito, hai pouco, non sei se vi unha noticia de Radio Televisión Española que falaba de que a nosa xeración é a que máis lé, cousa que é curioso, non? Que nós nacemos justamente nunha época na que a información ven toda de pois dos medios digitais e justamente buscamos o contrario, non? Buscamos o papel, buscamos pois a radio mesmo, pois eu creo que ese é o papel da literatura na nosa xeración. Hai un anaco, estivemos falando de Begoña Caamaño, ela revisitou nas súas dúas obras a mitoloxía, e niso coincide tamén contigo que en Ponte Albar recuperas elementos do lendario galego e inspiraste, de feito, bueno, o propio libro inspirase nunha lenda dunha aldea daqui de Santiago. Hai influencias da literatura de Caamaño na túa literatura? Non, pero é unha casualidade e entonces agora nos vas a decir que eres super fan de Begoña Caamaño. Non, pois a verdade que non, eu creo que foi un pouco casualidade, porque o libro xestouse en 2023 e pois as letras galegas aínda non estaban previstas para Begoña Caamaño nese momento, pero sí que é interesante o de diálogo que podemos facer con Begoña Caamaño, porque é o que fan moitas autoras, moitos autores cos mitos, sobre todo os mitos grecolatinos, pero tamén no seu caso con un mito que é da materia de Bretaña, con Morgana en Esmelle. E justamente pois este libro que fixen recolle esa lenda da aldea da Ponte Albar, que, corrixo, é do concello de Trazo. Porque Trazo Santiago. Non, senón vanme matar a xente de Trazo de Xavestre, vanme matar. Non podemos desinformar, hai que dar datos. No, pero teño que dicir que hai unha aldea que se chama tamén a Ponte Albar en Santiago. É unha cousa moi extraña porque como que conviven dúas pontalbares alrededor dun río, o sea, alrededor do río Tambre. Entón é curioso que haxa unha Ponte Albar en Santiago e unha Ponte Albar en Trazo, pero realmente creo que a lenda ven máis do lado de Trazo. Bueno, son fronteiras debuxadas, sí. Que vamos a facer. Por non desinformar, canto é o IVA dos libros? 4%. Vale. Máis que nada porque senón mátame a alcaldesa de Trazo, que justamente foi a que presentou o Pido libro. disculpas á alcaldesa. Bueno, no, a alcaldesa non está se vai convidada para vir aquí. E a mitoloxía, a historia fantástica, todo isto ten público entre a xente nova, quero dicir, ves que hai interese entre os nosos coetáneos, quero dicir, nós somos xente nova. Sí. Pois creo que sí. Creo que a literatura fantástica tamén é para, sobre todo para a xente nova, pero non ten por que ser, non? Creo que, aínda que o libro estea en Costa Oeste, que sempre está como orientado a juvenil, non? Pois creo que vale para todos os públicos, pero sí que é certo que vexo máis interese na xente nova, sobre todo porque estamos pois redignificando un mito e a personaxe dun mito, en concreto Marcela, que é pois que alrededor desta lenda da Ponte Albar, que é violada, non? É despezada polo conde Albar. Entón, con este libro tamén dignifico a historia de Marcela, porque é un personaxe non protagonista, pero sí central da historia. Entón, eu creo que sí que é interesante para nosa, o sea, para a xente nova, pois revisar eses mitos, non? Ese lendario. Vemos que na música tamén hai artistas como Fillas de Casandra que están facendo pois as súas cancións en base a mitos ou con unha connotación a mitoloxía, gracias. ¿Crees que estamos entonces ante unha moda da mitoloxía? Pois ao mellor elas empezaron este movemento, porque sí que é certo que a súa música tamén me inspirou para escribir este libro. Xa dixen algunha vez que hai unha canción que se chama justamente Casandra, que é que me inspirou un pouco empezar a escribir este libro. Eu creo que ven un pouco dai. Non sei se había outras persoas, con perdón a esas persoas que descoñezo, antes que ela, justamente neses anos que empezaron a revisar os mitos, pero creo que elas empezaron un pouco este movemento en Galicia, que sempre desde a música sempre se traslada a literatura e viceversa. E sí que é certo que desde eses anos, as Tanxugueiras, que foron máis ou menos as pioneiras nestes anos, ou de Ninjures, pois son xente que está
recuperando toda esa tradición, pero tamén a está revisando. Que eso é o interesante. Sei que temos que ir coa última pregunta, pero non me resisto porque xa que truxiches os teus 3 libros. Esto de cuál é el hijo favorito, ¿no? Cal é o teu libro favorito dos que ti escribiches? Existe. Pero podes enseñar. Existe ou non, vai por épocas. Vanse enfadar os libros, pero seguro que o mediano non é o favorito. Pues empeza a ser ese. Por todo este movimento, toda esta xira que estou facendo con el, que foi bastante increíble, o recibimento que ten a xente co libro. Pero é un que aínda non publiquei, que é o do premio Selic, que así tamén fago un pouco de publicidade. Moi bien. Do premio Selic que sairá hai que poñer aquí unha pestañita de publicidade. Do premio Selic 2025 que sairá en xuño, sairá publicado polo Concello e a editorial Positivas. Pois creo que ese é o favorito, porque creo que é que recolle todo o meu percurso como escritor, e creo que é o que máis tempo me levou, máis traballo me deu. Pero dos que están aquí podo falar, por exemplo, deste, que non é unha antoloxía, xustamente da Facultade do Lado, de Filoloxía, pois moi interesante, que fixasen esta iniciativa polo 50 aniversario da facultade. Este, pois, teñolle moito cariño, que é o segundo que escribín, que é A Terra Leve. Ata hai un tempo, pois sí que era un pouco o favorito. Vale, pois o programa de hoxe ten por motivo que a finais deste ano o modelo de Ponte nas Ondas, o modelo de boas prácticas co PCI, co Patrimonio Cultural Inmaterial, vai ser recoñecido na China por parte da UNESCO. Non che vamos a facer un cuestionario sobre Ponte nas Ondas. A cousa é, como escritor que traballa coa identidade, que levarías ao título dunha historia de recuperación do patrimonio cultural de Galicia e Portugal como a da nosa asociación? Pois o mellor reivindicar non esa relación, que reivindique esa relación do norte de Portugal con Galicia, non? Porque ao final as fronteiras políticas parece que separan a xente que vive a un lado e a outro, e empeza a haber diferenzas porque xa non formas parte do mesmo estado, pois a educación xa está estendida, non? Pero estaría ben reforzar estes lazos entre o sur de Galicia e o norte de Portugal, que eu creo que se parecen máis do que creemos, algo como unha, non sei, conexión ou ligazón entre, non sei, entre Pontealbar de Arriba e Pontealbar de Abaixo. Sí. Pois sí, de feito a Pontealbar de Arriba, que é a que está en Santiago, chamolle Pontealbar de Arriba. Oficialmente non se chama así, pero para min é a de Arriba. E a outra, pois é a Pontealbar. A ver se recollen agora esta denominación. Imagínate, agora que está de moda cambiar os nombres, sí. Daquela cando volvan cambiar o nomenclator ese. Bueno, pois xa petan a porta o seguinte cole, así que Adrián Noia, moitas gracias por achegar tes micros. Gracias a vos. Bo día, benvidas e benvidos. Somos alumnos e alumnas do IES Ordes e hoxe temos connosco unha asociación moi especial do noso concello, a Asociación Cultural A Queiques de Ordes. Benvidas Aira e Ariadna, grazas por estar con nós. Hola. Ao longo do programa imos falar da súa revista, do interesante documental sobre a fábrica de Viriato, tan importante para a nosa vila, e de outras actividades que realizan para conservar e difundir a nosa historia e cultura. Queremos coñecer mellor o seu traballo e descubrir por que é tan importante manter viva a memoria da nosa vila. Comezamos! Como e cando naceu a Asociación Cultural A Queiques de Ordes? Pois a Queiques realmente naceu en xuño de 2023 dunha conversa entre dous amigos, que éramos Antonio máis eu, e nada, estábamos falando realmente de, por un lado, que non había nada na vila, e despois a conversa derivou en que queríamos aprender a usar, isto non é broma, os programas de Adobe para editar e maquetar. Entón dixemos, bueno, pois vamos facer unha revista. Entón primeiro naceu como unha revista e despois evolucionou a unha serie de actividades culturais que facemos ata hoxe.
Por que escollistes ese nome para a asociación? Ten algún significado especial? Bueno, pues principalmente porque nos en Ordes temos pues, un postre típico que é o cake e decidimos pues, convertelo na nosa mascota. Cal é o principal obxectivo da asociación? Pois o principal obxectivo realmente é a dinamización cultural do concello, porque ao final pois iso é un lugar no que non temos cine, non hai moitas alternativas de ocio, entón dixemos, bueno, pois xa que non as hai, creémolas. E, bueno, o noso obxectivo é facer un espazo para que a veciñanza pois teña un lugar no que primeiramente divertirse e tamén expresarse. Como xurdiu a idea de crear a revista da asociación? Pois realmente veu un pouco a raíz disto que falábamos de que queríamos aprender a editar, porque a facer un produto cultural e tal. Bueno, empezamos a falar así un pouco de choiva de ideas de que seccións poderían entrar dentro da revista e ao final acabou pois con esa liña arredor da historia e a cultura local. Que tipo de contidos podemos atopar na revista? Pois, ao final, o que queremos é... queremos darlle voz a nosa vila e tratar, pois, as noticias do momento, temas culturais e todo dende a perspectiva a voz da xente da vila. Quen escribe os artigos? Pode participar calquera veciño ou veciña? Pode participar quen queira da vila, a quen lle guste, un aficionado, unha persoa, pois, bueno, que lle guste, pois, escribir e contar historias, calquera interesado. E como se pode conseguir a revista? Pois, cada vez que sacamos unha revista, repartímolas por algúns puntos de venta, que son comercios locais, e senón, pois, nas actividades que nos organizamos sempre temos un postiño con todas as cousas que facemos, e principalmente a revista, podes adquirir aí, ou senón, falándonos a través das redes sociais ou ao correo tamén se pode conseguir un número. Como naceu a idea de facer o documental sobre a fábrica de Viriato? Pois naceu na Facultade de Comunicación de Santiago de Compostela como un traballo de clase, realmente. E despois o proxecto evolucionou, eu era directora, era unha curta que tiña que durar máximo 15 minutos, e bueno, fixémola porque iso era un traballo de clase, e logo a Cakes como actúa un pouco de distribuidora, non? Organizamos as proxeccións e intentamos iso, levala á xente, pero iso eu digo na aula. Que importancia tivo a fábrica para Ordes e para a súa xente? Pois a fábrica foi moi importante porque, para empezar, foi unha empresa que tivo moitos anos de duración entre 1958 e 2017, na que chegaron a traballar máis de 500 persoas, algunhas en plantilla, outras dende as casas, e iso significou que moitas mulleres, primeiro, poderan sair do rural para entrar na vila, polo que houve un crecemento demográfico importante, e despois moitas delas conseguiron independizarse, ter os seus propios cartos para non depender de nadie para vivir. Que foi o máis emocionante ou sorprendente que descubristes? Pois precisamente isto, saber que foi unha posibilidade de independencia para moitas mulleres e a cantidade de vida social que pasaba pola fábrica. Pois tiñan un equipo de fútbol, facían encontros folclóricos, había moitas cousas máis alá do traballo que afectaban aos traballadores. Onde se pode ver o documental actualmente? Pois agora mesmo non está aberto na rede, digamos. Sí que estamos enviando a festivais e realmente onde se pode ver nas actividades que organicemos ao redor da curta dentro do contexto da Cakes, así que está pendientes nas redes. Que outras actividades culturais organizades ao longo do ano? Bueno, pois nós tamén queremos aproveitar un pouquiño o verán, temos unha semana cultural onde pois bueno, temos tamén temos un espazo onde facemos exposicións e logo despois tamén relacionado un pouquiño con isto, convidamos a un podcast para que viñera así a animar un pouquiño a xente. Por exemplo, o último que fixemos foi un obradoiro de Punto de Cruz, onde ve unha rapaciña da nosa idade que tamén motiva a ver a xente nova para chamar así a veciñanza e, facer un pouco máis dinámico todo isto. E traballades en colaboración con outras asociacións ou co Concello? Sí, fixemos aí colaboracións na exposición con, por exemplo, con Andaino por Saúde Mental
que pues, basicamente traíanos, bueno, pues, o arte desta xentiña, e o Concello tamén que nos prestaba pues, os espazos, sí. Despois a Comisión de Festas do Peñeiro, que organizamos o Acordes, que é un festival musical que facemos, e a Cruz Vermella tamén temos organizado, aparte do IES Ordes, co que tamén facemos algunha actividade. E como pode participar o alumnado da ESO nas vosas actividades? Pois, facendo caso aos profesores, en primeiro lugar, cando os convocan e avisan de que hai actividades, e despois, pois tamén, o noso correo sempre está aberto. E o noso Instagram, que é @queikes, sempre está aberto a propostas e aberto a todo o mundo, independentemente da idade. Está dirixido a xente da comarca de Ordes, pero bueno, que calquera que queira pode participar. Cambiando un pouco de tema, credes que a xente nova coñece ben a historia de Ordes? Eu creo que realmente tamén unha das razóns polas que empezamos isto é porque a xente, quero dicir, queremos conservar esta historia, queremos facer nova e queremos que a xente coñeza Ordes porque non se coñece nada. É o que queremos pues, promover un pouquiño. E sobre todo porque a maioría dos veciños non coñecen o propio lugar no que viven. Ou porque o seu barrio se chama así, que houbo onde está o bar, que negocio houbo antes no bar que frecuentan. Ese tipo de cousas danlle un pouco máis de sentimento de pertenza a unha comunidade. Xa para finalizar, que aprendizaxe deixa o documental nas novas xeracións? Pois, primeiro que todo, que o noso presente histórico é consecuencia de unha serie de eventos que pasaron. É dicir, para entender Ordes como é agora, hai que entender o que foi a fábrica de Viriato, porque é a consecuencia directa da cantidad de xente que vive en Ordes, o seu desenvolvemento industrial, e que moita xente non tivera que emigrar, é causa, o sea, é consecuencia diso. O mesmo se aplica a todos os eventos que pasan nunha vila como Ordes ou en todas as vilas galegas, que hai que coñecer a súa historia e o seu pasado, porque o noso presente é unha resposta directa ao que pasou. E ata aquí chega a entrevista de hoxe. Queremos agradecer á Asociación Cultural A Queikes de Ordes por compartir con nos o seu tempo, o seu traballo e o seu compromiso coa cultura e coa historia do noso concello e todo eso. Nos despedímonos dando as grazas a Ponte nas Ondas e a todos os compañeiros e compañeiras que traballan cada día en prol do noso patrimonio. Moitas grazas por escoitarnos e ata a próxima. Sob estas avelaneiras floridas, e quem for tão linda como nós. Xornada falando dunha ponte nas ondas que une Galicia e Portugal, unha ponte nas ondas que levará a ponte nas ondas ata China a finais deste ano, e agora tendemos unha nova ponte ata outro idioma que garda algunha relación non tanto en orixe, senón na situación na que se atopa co galego, que é o asturiano, e para iso temos connosco a Víctor López Mínguez. Hola, que tal? Hola a todos. Víctor é alumno do máster daqui da Facultade de Xornalismo e está preparando un documental. Bueno, é alumno do máster e compañeiro meu. Claro. Amigo incluso. Wow. E está preparando un documental, ou prácticamente está a piques de sair do forno, un documental sobre a situación da lingua asturiana, que garda algunha similitude coa situación que vive o galego aquí. A ver, é verdade que a situación é preta, porque o galego tamén vive unha diglosia importante e a situación co castelán é parecida, pero a situación do asturiano é moito peor, é moito máis preocupante, porque o seu problema é moito máis grave, non ten oficialidade. Por eso, en sin oficialidade, pois é moi complicado facer cousas e, sobre todo, normalizar a lingua, que é o obxectivo
a miña misión co documental é axudar a normalización. A min chamaba a atención que non o dixeches, Josema, pero Víctor é madrileño, aínda que parezca que non, porque está aí facendo... Bueno, madrileño no, de Claro. Villaverde Baixo. Eu son de Villaverde Baixo, eu son de Villaverde Bajo. Villaverde Bajo é un barrio chiquitín, é un país entre Madrid e Xetafe. E por eso, non, para mí é moi importante, sempre que falo de Madrid, sempre digo que son de Moi Villaverde. ben. Pero Eso sí, está son madrileño, claro que sí. Pois madrileño, falando en galego e facendo un estudio, un documental sobre a lingua asturiana. A miña pregunta é como chegas con toda esta personalidade túa a lingua asturiana? Por que este idioma? Claro, o primeiro que teño que dicir é que eu son moi friki dende neno. Acórdome de ter un atlas, como un atlas de España, algo parecido, e falaba das linguas de España, ¿no? E decía, pois, o galego, o catalán, bla, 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 pero tamén falaba do aragonés e do asturiano. Por tanto, linguas non oficiais neste país. E despois, cando empecé a pensar na cultura e na importancia da cultura, por exemplo, na miña cidade, en Madrid, e como pois a xente nova fai cousas culturales, empecé a pensar tamén en Galiza, porque coñecí a situación en Galicia cos meus amigos e tal, e despois coñecí a situación en Asturias. Pareciume super interesante, super chula para os xornalistas, e sobre todo un lugar onde poder facer algo cultural que sexa importante e que de algún xeito axude a situación, neste caso da diglosia en Asturias, pero en xeral a situación das linguas que non son o castelán en España. Pois, se te parece, antes de seguir falando do documental, imos ver un pequeno tráiler que nos trouxeches dese docu e así poñemos a todo o mundo en contexto do que estamos falando. Al no ser una lengua oficial, ¿para qué la quieres hablar? Y digo, para que no muera. Pero si hay que falar bien, si hay que salir en la tele y falar bien, hay que falar en castellano. Si falo en asturiano me riñen, incluso, que lle lo que somos. ¿Qué esconde este documental? 3 idiomas, 1000 personas. Galicia me observa, Asturias me absorbe. Yo escucho. Mucha xente de fuera nin conoce la realidad de que en Asturias se fala una lingua. Perder la diversidad y perderlo todo. Hay que despertar esa conciencia. Pero yo en el momento que te ponen un micrófono delante, ya en ese momento ya sí que sale el castellano, ¿no? El asturiano siempre se asoció a la incultura. Soy pero no soy. Me identifico pero tampoco lo soy. Si yo quiero ir a algo más que eso, ¿cómo voy a hablar asturiano? Usar el asturiano con la misma normalidad con la que sentimos a Jun Biz falando en castellano. Tener la voluntad de utilizarlo y llevarlo a tu territorio. Yo creo que todavía no se sabe la riqueza cultural que tenemos y sobre todo de la gente mozo. En general en toda España está habiendo ahora como un levantamiento de la cultura propia. Es decir, vale, pues ahora que ya tenéis Asturias en el espectro, lo que tenemos que hacer es poner nuestra lengua también ahí y que nos la queráis reconocer como lo que verdaderamente es, que es una lengua. Moitas declaracións de moita xente que entrevistaches, estuveches ali en Asturias coñecendo a realidade pois que ali se vive, e de todos os teus entrevistados había tanto xente xoven como xente máis maior. Hai diferencia na maneira de sentir o idioma, unha maneira de identificarse como asturiano en función do uso desa lingua? Eu creo que a idade é moi importante no análise da situación. Porque, claro, a xente bella, cando falan asturiano, para eles é algo normal, porque a lingua sempre foi normal para eles, sempre falaron asturiano. Despois tes unha xeración entre os 30, 50, algo así, para os que despois da transición deixaron de falar asturiano ou prefiriron falar castelán, e despois tes a mocidade que de algún xeito ten que escoller, ten que dicir, ok, falo asturiano ou falo castelán. Por iso creo que a idade é moi importante, porque
o meu punto co este documental, o a miña hipótese é que a xente nova está facendo máis cousas, está intentando normalizar a lingua. E o fan a través da cultura e a través das artes, da música, como podemos ver no tráiler. Fíjate que a mí chamaba a atención que os prexuizos que numeraban coincidían moito cos prexuizos que tamén hai cara ao galego, quero decir, decían, bueno, pois se che poñen o micro rapidamente cambias ao castellano. Eso entronca tamén co prexuizo que hai co galego de que o galego non sirve para tal, que o galego non se fala máis aló do Padornelo, quero decir, son os mesmos prexuizos, Sí, verdad? a mí tamén me chamou a atención porque esa frase ademais teño aquí anotada porque pensei e digo, en Galicia tampouco fai falta que che poñan diante un micro, con que che poñan unha persoa que fala en castelán contigo, O como médico, esa cousa tan típica de ir ao médico e cambiar a lingua. Claro, allí o problema que ten es que, claro, sen oficialidade e sen unha actitud da xente de todo o mundo por mudar a situación e por facer máis cousas na asturiano, pois non poden facelo. E por eso o síndrome do micrófono, como pasa na TVG, ali pasa moitísimo na TPA. E, por exemplo, tamén o problema é, claro, se non hai referentes, por exemplo, e non hai xente importante nos medios, tampouco van facelo, van falalo, porque pa qué? Seguiremos a pista e estamos desexando ver o documental completo. Deixamos este tráiler para, bueno, pois deixar aí o... Amel nos beizos. Ah, que bonito, Laura. Gracias. Menos mal que estabas ti para completar a frase. Son unha poeta. Gracias, bueno. Wow. Apréndese moito escoitando os coles, Totalmente. Pois seguimos cos coles. Gracias, Víctor, por acompañarnos hoxe. Grazas. E seguimos. Xentes da Galiza, do norte de Portugal, doutros mundos e lugares. Estamos no AR, na Facultade de Xornalismo, nun especial Ponte nas Ondas. Ponte a escoitar Falafra, a fala do Antón Fraguas. E ponte a escoitar esta breve cortina musical interpretada por Saleta, Iago e mais eu, amosando que somos un centro de referencia na comarca ao termos de bacharelato de artes escénicas e musicais. Mais non sexades maleducados, que aínda non nos presentamos. Acompáñame no estudo, Zaida. Hola. Laura. Hola. Saleta. Hola. Iago. Hola. Eric. Boas. E quen vos fala, Carlota. E como non antes de comezar, dar as grazas ao maravilloso equipo técnico de Ponte nas Ondas, que fai posible a maxia na radio. E dinos, Laura, que menú servimos hoxe aos nosos ointes? Pois hoxe como primeiro plato teremos unha entrevista coa nosa profe e tamén xornalista María Rúa, que ben acompañada de Valentina. Hola. Hola. María desenvolveu no noso barrio, das Fontiñas, verdade que soa ben, e co seu alumnado un proxecto, o galego a pé de barrio, e contarános un chisquiño en que consiste. E remataremos cunha reivindicación para o noso centro. Que non temos saón de actos. Os postres e petiscos serán as interpretacións a cargo de Saleta, Iago e Eric, auténticos monstros da música, ademais da comunicación. Cruzamos con vos o Sare Sarela. Estades na Ponte. Ponte nas Ondas e navega con nós polo Fraguas, por Compostela.
Ola, profe, contanos como xurdiu a idea do proxecto O Galego a Pé de Barrio e como a desenvolvestes. Ola, bo día. Pois o proxecto Galego a Pé de Barrio xurdiu dunha necesidade que apreciamos nas aulas. A comezo de curso fixemos unha enquisa sobre o uso do galego no centro de ensino, mais tamén no ámbito familiar e no ámbito social, e desa enquisa saíron uns datos estatísticos onde observábamos que había un uso diglósico entre o noso alumnado, non? Entón, a partir de aí, pois decidimos facer algo para cambialo, e dai naceu un pouco esta iniciativa. Non sei, Valentina, como alumna, como viviu? Pois a verdade é que ti como profe tes moi boas iniciativas, e pois este proxecto xurdiu diso, e tamén da enquisa saíron datos como, por exemplo, que hai xente que quere falalo, pero como a maioría non o fala, pois non o falan. Entón decidimos facer isto como unha forma de fomentar o galego no noso barrio, por lo menos nun anaquiño de Compostela. En que punto do proxecto estades agora? Que vos queda por facer? Pois mira, realmente esta foi a primeira fase do proxecto e pensamos que este curso probablemente, quitando certas dinamizacións, vai a quedar aí. Sí que é certo que agora estamos nesta fase inicial onde detectamos o problema. Isto está dentro dun proxecto de aprendizaxe e servicio, empregando esa metodoloxía. Entón, partindo desa base, poñémonos en contacto cos locais, os locais aceptan participar nesta campaña, facemos a difusión e agora estamos, sobre todo, facendo difusión a través das redes sociais. Iso está o facendo o alumnado, é dicir, eu son un pouco, como sempre digo, a directora da orquesta, pero as traballadoras sodes vos, verdade, Valentina? Sí, de feito, esta semana tócanos a nos, a nosa clase, ter a conta de Instagram. Pois, en verdade, o que queda por facer é intentar seguir fomentando o galego, xa estamos no terceiro trimestre, e pois hai que enfocarse non só nos estudos, sino tamén pois no ámbito social, fomentar todo isto. E despois a idea é para os cursos próximos, pois ir facendo outras etapas que partan do fomento do uso do galego, pero ao mellor xa non só no ámbito do comercio, senón que de repente ampliámolo e empezamos a ser un pouco máis ambiciosas, non? Pouquiño a pouco. Pois xa para ir rematando, como valorades a reacción do barrio e os comercios a esta campaña? Bueno, eu penso que a reacción do barrio foi moi positiva en xeral. A maior parte dos comercios, especialmente todos eses comercios que non forman parte de grandes superficies, é dicir, que basicamente a súa clientela, digamos, son as veciñas e os veciños do barrio, pois foron super favorables e pareceulle super ben unirse á campaña. E partindo dai, pois, penso que a idea é que o alumnado e toda a xente que forma parte do barrio se dé conta que alrededor do galego hai moitísimas opcións de ocio, opcións de comercio, opcións de dar un paso e cambiar a túa vida e poder facelo en lingua galega e, sobre todo, partir de normalizalo, é dicir, que falar en galego, ir comprar en galego, namorarse en galego, cantar cancións en galego, é algo normal, o sea, non é nin mellor nin peor, simplemente ten que ser normal. Non sei, Valentina, ti como vives? Sí, nos, pois, para ir aos comercios esos sitios, pois, fixemos pegatinas para ir repartiendo, pois, cada comercio que aceptaba falar galego e participar no noso proxecto, pois pegaba na fronte na porta do comercio para que a xente soubera que ali se pode falar galego e que van ser tratados en galego. E pois en verdade foi todo moi positivo, a xente está moi disposta a participar.
pero o galego non só é un proxecto do instituto, é unha cousa que temos que ter en conta realmente, pois eu creo que os comercios realmente están empleando pois o galego como o pedimos. Nos queremos que a identidade de ser de Fontiñas, a identidade do 15.707 estea tamén vencellada a identidade de falar en galego. Queremos que se entenda ser do barrio como todo iso. Pois moitísimas grazas, Valentina e María, por estar aquí connosco. Moitas gracias a vos. Estamos chegando ao final do programa e queremos partillar con vos unha demanda, unha emerxencia artística e educativa. Sí, somos o centro de referencia no Bacharelato de Artes Escénicas e Musicais da comarca, unha potencia escénica, con 4 grupos de teatro, con membros da orquesta, da regueifa, musicais... E non temos salón de actos, ensaiamos... Na antiga casa do conserxe. Que nos chamamos Zulo, pois... Amoreanse os instrumentos no que sería unha diminuta sala. Os monólogos no baño, un despropósito. Ah, por iso soaba a regueifa ao comezo. E que tras 20 anos escritos a inspección, conselleiros que pasan polo centro e ven o gran nivel doce das artistas. O caso é que non hai un patacón. Polo que por non chorar a cangas, empregamos o formato retranqueiro, reivindicativo por excelencia da nosa terra. A regueifa. E con ela deixámosvos. Que saibades que foi gravada nos estudos Zulo Artics. Fala Afra. E falaron e regueifaron, como nos dicimos, os e as artistas do IES Antón Fraguas. Ola, moi boas, somos Saró González e Itziar Misa, estudantes de terceiro de xornalismo na Universidade de Santiago de Compostela e as voces detrás de Bocazas con Encanto, un proxecto que comezou hai 2 anos como un podcast e dende este curso é unha conta de creación de contidos na que saímos á rúa a facer test culturais e recomendacións de lugares con encanto. O ano pasado xa trasladamos a nosa esencia Ponte nas Ondas e nesta edición temos a sorte de poder entrevistar a Uki Permuy, referente do deseño galego. Ola Uki, benvida. Es cofundadora da Asociación Galega de Deseño, contas cunha amplia e premiada traxectoria neste ámbito. Por iso, nesta entrevista na que falamos sobre deseño e cultura, queríamos comezar preguntándote que papel crees que xoga o deseño na cultura actual.
Ben, grazas por esta conversa sobre o deseño galego. A ver, eu creo que o deseño e cultura están moi relacionadas. O deseño está relacionado con moitas facetas, é bastante transversal, porque depende do deseño que estemos a falar, do ámbito de deseño que estemos a falar, diseño industrial, diseño gráfico, diseño de interiorismo. Como podedes ver, cada unha pode estar máis vinculada pois coa arquitectura, coa economía, coa empresa, co deseño e a cultura. Pero eu creo que unha ventaxa, ás veces un inconvinte, porque cando buscas interlocutores, por exemplo, nas administracións, pois a mellor nos levan dun sitio a outro e non atopamos pois a mellor un lugar específico para interactuar sobre o diseño, por exemplo, na administración. Pero a cultura é dende logo un dos puntos importantes, sí. E crees que o diseño pode cambiar un pouco quizáis a mentalidade da xente? De alguna forma reivindicativa? Ben, por suposto. O sea, o creo e ademais creo que hai bastantes exemplos interesantes que nos poden decir eso. Pero a mí gustaríame tamén saberlo. Si a vosotros que vos, por exemplo, considerades que o deseño ten esa posibilidad ou esa ventaxa de poder interactuar na sociedade? Eu creo que sí. Eu miro moito, por exemplo, non de forma directa, pero sí, por exemplo, non sei, imagina, nos dibuxos animados, cando fan un cambio moi forte entre o deseño dos personaxes, quero dicir, físicamente, que os cambian moito, pasou agora con Ladybug, que cambiaron totalmente o deseño gráfico, bueno, o deseño dos propios personaxes, cambiou moito a forma de mirar a serie, e iso, por exemplo, sorprendeume moito, e dixen eu, pois sí, sabes? O sea, eu penso que sí, pero, o sea, tampouco dunha forma aí super, non sei, que se note moitísimo, pero sí que eu creo que de alguna forma sí que pode cambiar bastante a mentalidade da xente, e a forma de ver as cousas, sobre todo. A ti? Eu creo que tamén é unha ferramenta, eu creo, sobre todo de comunicación da identidade, por exemplo. Por exemplo? Sí. Eu creo que figuras como Castelao ou o Laboratorio das Formas, que estivemos vendo en clase, pois tamén teñen moito que ver con esa identidade e que poden, nese sentido, chegar a máis xente e dar a coñecer un pouco Galicia, pero de outra forma. Pois estou totalmente de acordo con vos. O sea que eu creo que en Galicia ademais temos unhas referentes moi claros que nos indican ademais un pouco ideolóxicamente, ademais, xa non físicamente, sino en ese himno material que podemos atoparnos aínda pasando moito tempo e seguimos tendo aí como un pozo, non? Eso é identidade, eso é cultura, e eu creo que aí é un referente no deseño. Galicia é sinceramente unha dos lugares bastante interesantes, ademais. E crees que está ben valorado o deseño galego tanto aquí como fora ou mellor internacionalmente? A ver, valorado, eu penso que sí. O problema é que tampouco se coñece moito o que estamos a facer. Penso que pero casi te diría que tamén de toda España. O sea, non hai, salvo algunha excepción ou algún punto e algún referente como moito máis coñecido, o deseño quizá tamén pola forma ou polo que é, o sea, un artista pois, é casi como a referencia é a persoa, a parte da arte, pero o deseño hai moitas pezas que coñeces a obra e non coñeces quen está detrás. Sí. Entón pasa, bueno, a mí eso non me molesta, gústame que se coñeza máis a obra que as persoas que estamos detrás, pero bueno, é tamén unha acción, o sea, quizá porque tamén me implico máis con un tipo de deseño como diseño social que, pois, obviamente ten menos visibilidade, pero se vamos a toda, eu creo que é unha referencia non só de Galicia, é un problema de apreciación do deseño, tamén de educación. Eu penso que dende máis pequenos teríamos que ter inculcado o que é a estética e o que é o deseño, porque se vería mellor en todas partes. O sea, culturalmente levamos un pouco un certo retraso en el sentido de que
o deseño é unha ferramenta que ainda está sin descubrir prácticamente toda a potencialidade que ten. Sí, a min, por exemplo, pasoume que, o sea, eu do deseño non sabía nada prácticamente hasta que cheguei agora e nos eches clases en terceiro de carreira, porque non tiña nin idea de nada, o sea... Fixadeos, o sea, que hai... E ademais pensa sempre que o diseño é dos diseñadores, o que o deseño é unha disciplina que non ten que ver, por exemplo, co xornalismo, e podemos abrir coa política, coa filosofía, o sea, o deseño teria que estar moi vinculada con todas, incluso antes da universidade, porque ao fin e a cabo ter uns coñecementos sobre o que está ben e o que está mal non tes por que deseñar, pero sí saber que isto está correcto ou cal é o equilibrio das cousas, e eso ao final pois se vai a notar mismo na tua habitación como a decoras. Sí, totalmente. Bueno, queríamos preguntarte tamén sobre o teu deseño da campaña sobre o machismo, que é moi coñecida, o sea, eu por exemplo coñecía, non sabía que era tú, pero sí que coñecía, queríamos saber como levaches ti a responsabilidade de levar unha campaña como esa, porque o sea, é bastante algo que conleva bastante responsabilidade. Bueno, é unha cousa que se foi facendo tamén con moitas responsabilidades, é dicir, que eu teño unha por exemplo, parte dun encargo do Concello, é dicir, que é unha campaña municipal que a concellala en ese momento, Marta Lois, encárgame, se creou un equipo multidisciplinar, unha persona técnica, por exemplo, que traballou moito pois, a través dos comercios para saber como terían que facer o que terían que facer, intentar que se incorporaran. Ao final, eu creo que teño a responsabilidade, se é certo, de traducir o que a xente quere e o que necesita para que esa campaña funcionara. Entón, ao final non teño só o rol de diseñadora gráfica, sino o rol de moitos outros deseños, pues, por exemplo, escaparates. Diseñei xunto cos escaparatistas a xente de sobre todo das grandes compañías, pues, as empresas, os comercios así máis potentes que teñen grandes cadenas. Bueno, foi un pouco unha labor moi, digamos, moi amplia, con moitos participantes, non só miña. Eu quería te preguntar precisamente por onde xorde esa idea de facer a campaña, como te inspiras para facer o deseño, e un pouco que nos contes. Conté o de En Negro. En Negro surde en 2015, o sea, xa fai 10 anos. Como comentaba, bueno, surde do Concello de Santiago dun encargo un pouco para o 25 de novembro en contra as violencias machistas. Eu o que tiña claro era o que non quería. Non quería deseñar un cartel máis que eu, bueno, coido que os comercios están bastante fartos de poñer cartelería que, ao fin e a cabo, es como xa saturamos de tanta información e de tantos cartéis. Entón, pensei que o interesante sería traballar con os comercios. Era un pouco o que tamén me pedía a concellala, de que fose unha campaña que implicara de algún xeito aos centros comerciais, bueno, aos comercios de pequenos e grandes. Entón, aí foi onde pensei, pois, que podría facer para traballar cos comercios, e pensei, ostra, a ver, los escaparates son un lugar moi visible e moi interesante para traballar con todo o escaparate, non poñer un elemento, sino traballar con todo o escaparate. Así que un pouco unha idea bastante ambiciosa, pero que ao final saiu, era, por que non poñemos todos os escaparates de negro da cidade? Así que o que creei foi unha marca, unha serie de elementos para acompañar e igualar esa idea, non? Entón, pois o que mandábamos sobre todo o primeiro ano foran camisetas que poñan Compostela en negro contra as violencias e o triángulo blanco. E despois había como un montón máis de rótulos que xa, si
daban como máis lemas, máis específicos, ou máis, creo que espallado, e o máis que máis gustaba era espazo libre de violencia machista, non? A idea era moi simple, precisamente o máis simple posible para que a xente a poidera replicar e poder facelo, porque se a mellor escolles outra cor, pois en todos os comercios non terían esa para poñer en os escaparates. En cambio, o negro era bastante sinxelo, que todos os comercios teñan algo de negro. Entón, a posibilidade de poñer os maniquís de negro e simplemente os rótulos, bueno, me parecía unha idea que era posible. Logo, sobre todo os primeiros anos, se foron complicando, e os propios comercios facían escenografías espectaculares. O sea, o que me comentaban, sobre todo, os primeiros, eso no 2015, 2016, é que era unha campaña participativa que a xente necesitaba, porque lle permitía expresarse. E ás veces o que pasa é que non nos deixan falar. Parece que as campañas son todas para que as miremos, pero non temos moito que decir como cidadanía. Así que eu creo que o que permite, e o éxito da campaña, que permite expresarse, expresar ese disgusto, esa rabia, ese cabreo por unha situación que consideramos injusta e que non debería de suceder en esta época da vida, xa en pleno século XXI, non? Esa raiva se canalizou con unha acción que ao final, por empatía, se foron contaxando moitos máis concellos, establecementos, empresas, colectivos, e bueno, é un pouco este suceso, non, de contaxio tamén. Bueno, agora queríamos tamén preguntarte un pouco sobre como xurdiu tamén a posibilidade de facer o logo do Xacobeo, que tamén pareceunos bastante chamativo e chamounos bastante atención, a verdade. Vale, que vos parece o chamativo? A ver, que vos gustou agora que pregunto? A min, o sea, créame moita curiosidade o feito de empregar como a cuncha que representa tamén o Camiño de Santiago, é que é como un diseño moi simple, pero ao mesmo tempo complexo, digamos, porque como que significa moitas cousas. Entón, a min gustaba moito ese logo, o sea, tampouco sabía que o fixeras ti ata que o dixeches na clase, pero a min, o sea, gustábame ese logo e tal. Non sei, chamame a atención o feito de que así moi simple, pero é como que pode connotar moitos significados diferentes. Vale, estupendo, me alegro. A ver, conocedes o logotipo anterior? É que o logotipo de 2000 as 4 cunchas, vale. Pois partín desa idea, o sea, o encargo que me fixeron no 2021 para o Xacobeo 2021 era rediseñar e partir de outro logotipo. Outro logotipo que eu, ademais, a min gustaba moito. É dicir, que ademais era diseñado por meu irmán, o sea, que de algún xeito coñecía e tiña unha vinculación emocional tamén, non? Cando coñeces moito un traballo e un símbolo, levaba ademais dende o 99, o sea, que levaba unha trayectoria ampla. Que pasa? Que se detectaron que había unha serie de problemas que había que resolver, pois, por exemplo, esas 4 cunchas, ao reducirse, pois para redes sociais, por exemplo, pois xa perdían. Obviamente ese logotipo non estaba feito cando había redes sociais na internet, o sea, é unha marca previa. E isto lle sucede a moitas marcas, que con os cambios obviamente se teñen que actualizar, modernizar, bueno. Así que, bueno, collín con bastante cariño ese traballo cando me dixeron si quería rediseñalo. É unha das cousas que pensei, aparte de estudiar ben cales eran os seus puntos débiles para poderlos resolver, porque ao fin e ao cabo ese é o papel, un pouco de deseño, dicir, vale, este logotipo está moi ben, manter o rox, o vermello era un pouco xa solicitud, porque estaba como moi integrado e entón nos camiños se coñece, pois, nos albergues, por exemplo. Entón, pois, aínda que sose esa a cor e as cunchas, pois era algo casi como claro que tiña que ser. O sea, cambiar moito, pois non tiña lógica. Así que partín das 4 cunchas, pensei que mellor unha
pero cos nervios máis igualados, os nervios da marca, porque así pode funcionar en positivo e negativo, que era tamén un inconvinte que tiña o anterior logotipo que non funcionaba ben en negativo, e ademais a ser unha sola, pues funciona perfectamente en grande e en pequeno. Así que é como simplificar. Simplificar moitas veces en diseño é un bon camiño. E o que si fixen, penso que tamén o máis relevante é a tipografía. Creei unhas letras, uns glifos novos, partindo de cero. Eso sí que non estaba feito, porque antes, bueno, era unha tipografía convencional, creo recordar que era la Fructiger, e diseñei unhas tipografías estudiando a tipografía galega, o sea, collendo un pouco como que significado podía ter, pois algúns rasgos que eu considero que poden ter máis trayectoria con a tipografía galega, como que sean rasgos máis suavizados, pois algunhas inclinacións, algúns motivos, por exemplo, na A e na O, que son como medio, teñen certa dureza, pero ao mesmo tempo suavidade, e bueno, con bastante contrastada, unha tipografía palo seco, e creo que lle dá máis identidade ao logotipo en conxunto, porque obviamente o logotipo é a tipografía e o símbolo, entón o símbolo xa era recoñecido e non o modifiquei, e o que modifiquei bastante foi a tipografía, e entón, bueno, eu creo que así é máis recoñecida e máis simple, non? Aroa falaba deste logotipo que lle chamou a atención. A min o que me chamou a atención tamén foi o proxecto dos tótems da memoria democrática, que se colocan en 7 cemiterios, non, de Galicia, nos que hai vítimas do franquismo. Entón eu quería te preguntar como xurdiu precisamente esta idea, o deseño desta iniciativa. Wow, pois sí, ademais é un traballo que para min é tamén emocionante, o sea, que tes que meterte a investigar, por exemplo, non tanto outros tótems que se teñen organizado en outros lugares, non, para ver como fan. Ademais, claro, non era un tótem de homenaxe, non era un tótem de lugar, marcando lugar, era un tótem que marca o proceso e o traballo dunha xente que investiga sobre esos espacios. Unha pequena diferencia, porque o que precisa, por exemplo, é comunicarlo pois, con unos textos e unas imágenes, e iso é un inconveniente a hora de cando queres recrear pois, un tótem ou unha placa, ou porque que leve fotografías é máis difícil, non? Tes que necesitas como máis espazo, non é pequeno, aínda que agora hai decir, que xa diseñamos como unha serie en donde hai uns máis grandes e outros máis pequenos, adaptándonos aos distintos espacios, e cementerios ou lugares. Ás veces non podes poñer o tótem grande, entón hai que poñer unha placa máis pequena, pero sempre co mesmo estilo, a mesma gráfica. E o tótem eu creo que o curioso, ou polo menos o novedoso, que sí, considero que é utilizar esas pedras, ¿no? Esa forma casi de banco de pedras que ao mesmo tempo sirven como lugar para expoñer a información, pero como que ten dous sentidos, ¿no? É dicir, que hai o informativo e o de lugar como para sentarse. A mí o que pretendo é que nas pedras se enchen de ervas e que crezca a naturaleza, o sea, que forme parte casi como do lugar. De feito, donde solemos, se suelen colocar son espacios vegetais, como pequenos xardíns que pode haber nos cementerios ou nos lugares en donde estamos implementando. Sempre tamén buscamos por debaixo dun árbol, recollidos, que formen parte desa historia e que a podan seguir contando, ¿no? Para que en o vexa que lle signifique, ¿no? E dende logo para min, por exemplo, esa importancia das pedras, penso que hai, bueno, moitos exemplos en Galicia, en outras culturas, en onde os mileiros, estos de acumular pedras, teñen un significado temporal e de respeto hacia os lugares e hacia, pois, por exemplo, as mortes, non? Cando os enterramentos, e tampouco quería que se parecera a unha tumba normal, entón, eu creo que está como no medio, non?
Pero as pedras que son do cemiterio, non? No, as pedras non son do cemiterio, pero sí que procuro, encargo que se busquen pedras similares a dos lugares. O sea, non as vamos a buscar ao lugar, pero sí, por exemplo, se é un lugar de granito ou de un lugar de unha pedra máis ocre, pois tratar de que non rompa coa paisaxe e con do lugar. Bueno, xa para concluir un pouco, queríamos preguntarte, ti como referente do deseño galego, como miras de cara ao futuro o deseño en Galicia? El futuro. O futuro, bueno, a ver, eu o vexo ben e son moi optimista en isto, vou dicir que aínda que non son normalmente optimista, pero sí, porque si penso dende que eu empecé a traballar, eso que decías, que antes a Asociación Galega de Deseño celebramos este ano 20 anos. Eu, bueno, sí que estive no comenzo, o sea, foi unha das fundadoras da asociación. Entón, esta temporada, como teño que facer algúns escritos sobre a memoria do deseño, dende da asociación, me dá un pouco esta pé a reflexionar sobre a evolución de todo este tempo, e a verdad que é unha maravilla saber hasta onde chegamos, aínda que antes comentábamos que o deseño aínda non ten unha relevancia, nin se lle coñece tanto como nos gustaría, pero dende logo fai 20 anos vos aseguro que era como o principio da historia. Entonces, claro, é tan cortiña a nosa historia que temos que estar moi satisfeitos e con miras ao futuro. De feito, hai moitas escolas agora fai 2 anos se empezou a escola de deseño en Pontevedra. Tiñamos a de Ferrol, que é a de diseño industrial e que é un referente en España. Sinceramente, a xente que sale de Ferrol está traballando en moitos lugares. Entonces, bueno, pues eso eu creo que sí que é futuro, non? Eu teño unha última pregunta, porque como estamos en Ponte nas Ondas, un programa que conecta Galicia e Portugal, que vínculo hai entre o deseño galego e o portugués? Pois tratamos de terlo, tratamos, eu penso que con bastante ahínco, sobre todo os galegos, máis que creo que de Portugal a Galicia, pero ainda así temos experiencias moi bonitas. Temos, por exemplo, estamos traballando nun proxecto de carteles galego-portugueses. É unha especie como de festival que o ano pasado organizou Portugal e agora vamos a organizar en Galicia. Hai un proxecto no que tamén estou vinculada, que é From Spain We Design, que estivo en Aveiro, é dicir, que o diseño galego tamén o ano pasado estivo na Bienal de Portugal. O sea, eu creo que sí, estamos sempre creando pontes e temos moi bons colegas en Portugal e moi interesantes, ademais. Pois, Uki, moitas grazas polo teu tempo, foi un placer. Moitas gracias a vos. Hola, moi boas, somos Saró González e Itziar Misa. Atopaste inmerso no proceso de sacar adiante un novo EP, pero fai un ano, 8 de maio de 2025, publicabas o teu primeiro álbum, O Vento da Ría. Como percibes este ano? Como embelleceu o álbum? Como ves o recorrido que fixo? Penso que moi ben, incluso temas como o propio tema que dá nome ao álbum O Vento da Ría, ao principio penso que tuvo menos acollida que ten agora, ou viceversa, en plan, houve temas que se mantuveron constantes a nivel de recibimento de visitas da xente, e outros que incluso aumentaron. Entonces iso quere dicir que a xente chegoulle e identificouse que non é música rápida de usar e tirar, basicamente. De feito, vimos imaxes moi bonitas en concertos recentemente, cando faz o coro cantando os coros do Vento da Ría, non? Estos concertos así últimamente están máis ateigados con máis xente, pero para ti cal é o máis especial, o que recordas así con máis vos recordo? Pois penso que un que fixen aí no Ancoradoiro, que ali nun camping ao lado da playa de Área Maior en Louro, que foi para unha asociación
Pepa Loa, que xusto son uns amigos, e foi como dos meus primeiros concertos, e estábamos todos os amigos ali, todos sabían as cancións, e foi como un momento moi íntimo e moi especial. Pero bueno, tamén che podería dicir o do outro día de Carnota en Semana Santa, que foi bastante espectacular, estuvo guai. Que cousas te axudan a superar cando estás nun bache ou nun momento de dificultade? Que é o que te fai sair adiante? Pois, basicamente, estar ca familia e cos amigos. Penso que cando tes un bache, como foi o caso Vento da Ría, que tuvo unha pérdida familiar e surxiu dai o disco, pois vivir neste caso con Martín e facer música con el sí que me axudou bastante, ou nos fines de semana estar cos amigos. Por eso escollín esas colaboracións nese álbum, porque ademais de ser artistas aos que admiro, eran amigos aos que lle teño moito aprecio, e penso que se podían sentir máis identificados con esa movida. Que percepción tes ti deste movimento? Como valoras? De onde crees que sae? Como surxe? O movimento forte, o punto de inflexión, empeza para min Martín Novelouro. Penso que foi a partir de xuntarnos nós e facer un movimento con todo o que dixemos, con Kidmon, con Willow, con Maseda, con Fabio, con todos eles, pero sí que o que empezou a calar na xente foi o disco de Nove Noves de Martín, e a partir dai foi un boom que se consolidou agora co de Amorrera, co da Capitol, e o que todos sabemos. Entón, pero bueno, sí que moitas veces falámoslo, que é de valorar sobre todo Willow, Kidmon e Maseda, que xa levan moitos anos nesto, e que foron poñendo as pedras no camiño, e que fomos escoitando nós a eles antes de nós facer música. Tamén eu quería resaltar, dentro deste mosaico que compoñen estes artistas, que hai unha peza clave que moitas veces da que non se fala, ou que non teñe tanto protagonista, porque non está nos micros. Está detrás dos micros, está na produción. Juli, porque hoxe tú ves a discografía, o teu álbum, o Vento da Ría, producido por Juli, o novo EP, penso que tamén verán da súa man, sí. Pero a morrer, hits como o último de Esta vida pide outra, de Kidmon, este xeito de cancións, están producidas por el. Como é traballar con el? Porque realmente ven acumulando moitos éxitos e moitos bons álbums e bons traballos. Juli é Dios, en plan, é unha persona increíble, é como produtor igual, é espectacular traballar con el, é capaz de adaptarse a calquera xénero, porque non é o mismo producir unha canción a min que a Kidmon ou etcétera, e dentro do amplio que é o xénero urbano, incluso fora do urbano, é capaz de facer un instrumental de calquera cousa, e ademais incorpórase a todo, a produción, a mezcla e o máster das cancións. Entonces fai un traballo que é o triple, o mellor que farían 3 ou 4 persoas diferentes, fai no el solo. E como distes con el? Como coñecedes? Pois creo que o conoceu Martín primeiro a raíz de Caprichos, que é un chaval de Esteiro. Creo que falaba con el, non sei moi ben, empezaron a facer música por Discord, moito antes dos primeiros álbums, e a raíz de aí pois conocino eu, e pouco a pouco pois foron conocendo todos. Tamén é certo que estades a facer un traballo maiúsculo de normalización, que creo que tamén se reflexado en frases como a que di Novelouro de os nenos aprenden galego para cantarme os temas nos bolos. Vos ao principio ás veces cantabades en casteláns, os rapans ao principio cantaban en castelán, os teus primeiros temas, polo menos o primeiro, sí, creo que están en castelán. Por que distedes o paso de cambiar o galego? Pois en plan, as primeiras influencias cando empezamos a improvisar e a rapear, pois normalmente nós escoitábamos o 100% de música era en castelán, e ao mellor a música rap que había en galego non nos identificábamos tanto con ela, ou non a consumíamos tanto. Entonces cando empezas unha cousa e as túas únicas influencias eran así, pois sí que empezamos en castelán, e a raíz, pois eso, de escoitar algún tema de Willow ou algún tema de Maseda, dixemos, cando rapan se estaban a tope aí cos álbumes en galego, pois decidimos probar, empezar a rapear, improvisar en galego,
e nese momento dixemos, pois hasta sale máis natural, como é a nosa lingua, pois transmitir as cousas nela. É que chama moito a atención isto de que dis que Nove Louro é a punta de lanza deste novo movimento que deu o golpe na mesa, pero que tamén os rapantes son de Muros tamén, non? Como vos, sodes os tres, entendendo Nove Louro, Xampais e os rapantes de Muros. Por que crees que xorde nun sitio tan concreto que non é moi grande, non é tanta poboación, así un pouco máis a marxe, non? No mapa. Sí. Bueno, pois para empezar, Xanma é irmán de Nove Louro e eu son primo dos dous, entón xa somos familia en sí. Non sei, é unha pregunta moi habitual de por que hai tantos grupos en Muros tan diferentes e de tantos contextos, pero non sei. Empezamos a facer rap pois xuntos o noso grupo de amigos, e daquela en Muros había moitos grupos de rock, de indie, de todo o que te queiras, pero raperos como tal, entre comillas, non había, entonces influenciámonos de outras cousas. Entón, é unha casualidade que ven por parte de familia, pero tamén é curioso, non? Que isto sucede así, que sexades os representantes, non? É un punto que é interesante. Ademais, tamén quería preguntarche, porque como sodes familias, sodes da mesma idade, pode ser, máis ou menos? Non, eu teño 25, Martín ten 21, e Xanma ten 28, creo. Pero fostedes ao mesmo colexio, ao mesmo instituto, todos coñecedes de toda a vida, os grupos en común. Teño entendido, ademais, que despois do instituto, cando tocou pasar a etapa universitaria, fuches a Coruña a estudiar INEF, non? CAFID. E ademais tamén creo que psicoloxía, pode ser, estudando. Sí, estou aínda estudiando psicoloxía pola UNED, pero bueno, con calma. Con calma, non? Como vai iso? Levas canto tempo estudando psicoloxía? Pois empecé un pouco por interés, porque me creaba interés cando iba en segundo de INEF, e nada, sempre fun como tomándome con calma, collendo 2 ou 3 asignaturas, porque a día de hoxe estou opositando, estou facendo música, como que non dou abasto, e nada, a día de hoxe levo casi 8 anos e eso estou acabando. Estás opositando para ser profesor, non? E iso ten algo que ver coa tua nai, pode ser? Miña nai é profe de galego, non ten, o sea, eu non o considero vocacional porque sí que me gusta, pero de miña nai sí que foi unha fijación desde o principio, é moi boa no seu. Eu espero tamén selo tamén, pero foi un pouco pola salida máis habitual dentro da miña carreira. De feito, tamén tes unha canción que Quedamos para chorar, que adicas a ela. Que relación tes con ela? Que é a tua nai para ti? A miña nai para min é todo. Eu veño dunha familia monoparental, e cando eu era pequeno, pois ela traballaba, iba de sustituta por aí, ainda non tiña plaza, estudiaba e cuidábame a min ao mesmo tempo, e sempre nunca me faltou de nada, e non era unha situación con meus avós, e axudoume a ser a persoa que son hoxe en día, apóiame en todo o que fago, na música desde o principio, e por eso fixen esa canción, porque debía algo. Se na vida a tua nai e a tua influencia, eu creo que no rap temos que falar de Helio, non do Globo precisamente, pero tamén temos que falar de Il Pequeño e Ergo Pro, porque o que lle toca a Madrid, e se falamos de Valencia temos que mencionar a Joque tamén. Que os escoitas moito todavía, son os teus referentes, que relación mantes con eles? Sí, para min a día de hoxe sí que os estou escoitando menos porque xa era demasiado, pero sí que cando empecéi a rapear foi basicamente por eles, porque enamoreime dese sonido e ao mesmo tempo do que dicían nas cancións. Por exemplo, o álbum de Espíritu de Nuestro Tiempo de Helio Tofana para min foi espectacular, e dicía cousas que non se ven a día de hoxe nas cancións, en plan como de darlle unha volta de tuerca ás cousas, non reflexións moi cheas con dobles sentidos e noutro plano, e Joque para min é o mellor rapero de España, é increíble como fai, a verdade.
entre Tres Creus e Viviou, quedaste con Viviou, entendo, non? Puf, eu son de Tres Creus, tío. Sí? Sí. Igual son o único, pero... Logo tamén quería comentarche que hai unha frase que empregas ti, creo que tamén en Maseda, que é a de fachas rapeando primo, isto non é serio, que eu creo que é unha referencia directamente de Il Pequeño, non? É unha frase súa. Quería preguntar que hai xente que di que pode rapear cando promove discursos de odio, xenófobos ou racistas deste estilo. Pois é un claro exemplo do momento no que vivimos actualmente, da crisis de valores que hai, sobre todo promovida nas redes sociales, e penso que é un discurso erróneo, é fácil que cala na xente, normalmente nos máis novos, pareceme un animalada, o sea, faltarlle o respeto a un movimento que naceu dos inmigrantes, cantar en contra dos propios inmigrantes que crearon esa música. É unha pregunta un pouco máis personal, quería preguntarche sobre como manexas as expectativas. Entendendo as expectativas non só por un adianto dun tema ou un novo álbum, senón en xeral na vida tamén. Como manexas a espera hasta que suceden as cousas, sobre todo cando suceden e pasan, como valoras cando se cumplen, cando non se cumplen, cando se superan por moito ou cando non? Eu creo que as manexo peor antes que despois. Como que antes creamos, xa non tanto na música, en todo, creamos unha ansiedade importante, rollo, a primeira vez que fun ás oposicións pensei que iba a probar, suspendín, o primeiro día estuve fatal, pero despois tuve que aprender a manexar de que igual a forma era intentar leválo de outra maneira, ser máis cauto, etc. Así con todo. Na música, pois, eu fago unha música que non é tan comercial, que dentro do momento no que vivimos en global resultame positivo estar dentro dese movimento, pero que podería adaptala a outras cousas, como que para sonar un pouco máis, e sí que antes espero que teña moitísima repercusión, pero despois valoro como son as cousas, e sí que teño as ferramentas como para pensar que ao mellor teño outros puntos fortes que non son o nivel de visitas ou do que sea. Estudar psicoloxía entendo que axudoute moito a iso, non? A manexar mellor estas situacións de ansiedade, de estrés, de levar as cousas o mellor posible. Sí, bueno, non o marexo moi ben, a verdade. Tiñome que repasar os apuntes un pouco. Vale, xa para rematar, vouche dicir nomes de artistas e persoeiros así deste tipo, e di o que pensas, unha palabra, dous, unha frase ou algo que recordas, que te deu un bizum ou que te apetezca, vale? Sí. Xema Seda, un gran amigo que fixe na música. Willow, unha gran influencia a nivel rap para min. Juli, a cabra. Sile, non controlo moito. Xama, referente. Elegido, moi bueno. Os do Mercho son moi simpáticos. Dirty Sack, un grande. Samuel Rapante, un gran amigo na música e na vida. E Novelouro, igual, pero para min con quen empecéi isto. Pois iso é todo, moitas grazas. Moitas gracias. Laura, rematamos. Pois sí, a verdade é que
Parece mentira, pero fíxose curto incluso. Fíxose curto, guau. Moi curto. Menuda xornada tremenda que fixemos aquí en Ponte nas Ondas desde Compostela. Tivemos un montón de coles, un montón de convidados. 9 coles, concretamente, Guau, Joseba. foi 9 coles. Pero menciono os 9 coles porque merecen ser mencionados. Merecen ser mencionados e agradecer e recoñecer non só o traballo dos nenos e das nenas, absolutos profesionais. Sí, que aquí foron 5-10 minutos e todo o traballo que hai detrás, bueno... Tremendo, e tamén o dos profes e das profas, que tamén agradecemos enormemente, e que, bueno, tamén tiveron algúns o seu protagonismo, porque algúns e algúns tamén son portadores, moito ollo. Entón, cales son os coles? Pois os coles que pasaron por este estudio da Facultade de Comunicación da USC foron o CEIP López Ferreiro, o CEIP do Foxo, o CPI... O CEIP do Foxo de onde é? Da Estrada. É da Estrada, o CPI do Foxo é da Estrada. O CPI de Ponte Carreira, CEIP de Calo, CEIP Plurilingüe da Ramallosa, IES de Ames, CEIP de Rosalía de Castro, IES de Ordes, IES Antonio Fraguas e, bueno, agradecer tamén a Bocazas con Encanto e a Ulises, que foron, bueno, que son membros desta facultade. E que nos trouxeron tal. Fíxate, a primeira vez que eu vou ver para unha das cámaras antes fun ver para esa, bumba, cámbiame Raúl Silva, técnico para esta. Os técnicos, que importantes foron hoxe. Que importantes foron os técnicos, por favor, Raúl, pincharvos aí un pouco, que se vos vexe e mandades a... Pero a ver, tamén podedes falar, sabes, non? Tedes aí un micro. Por que non vos achegades o micro? Teñen vergoña. A ver, que foi o peor? Que foi o máis complicado? O máis caótico? A ver, nada. Nos salieron vergonzosos. Sí, saleu todo tan ben que non teñen nada malo que Daste dicir. cuenta? Ai, madre mía. Que foi o que máis te gustou a ti? Pois a min é que me gustou todo moito en xeral. En xeral o que máis me gustou foron os nenos e as nenas, que isto parece así moi, ai, mira esta chica que ben quere quedar, pero guau, a maneira de locutar eu digo, fano mellor que min, sin dúbida, pero o cole do Foxo, bueno, perdón, xa está aquí Astradense. Pero bueno, a terriña tira. Sí, sempre tira. E ese antes e despois, esa contraste entre como vimos agora que trouxeron a abuela dunha das nenas a falar e ver o cambio que se produciu foi... A mí encantoume. Bueno, e que deso vai Ponte nas Ondas, de facer ese relato interxeracional, conectar... Esa ponte que conecta... Que conecta todo, conecta Laura, Portugal con Galicia, pero tamén conecta xeracións... Sí. Pois fíxate, a min gustoume moito o Antonio Fraguas, por eso de reivindicar tamén o barrio, reivindicar o propio... Porque, bueno, tamén é o que facemos nós, reivindicar a cultura propia de Galicia e do norte de Portugal. E quero tamén recoñecer o valor de abrir a xornada, que foi o que fixeron o López Ferreiro, que, ojito... Sempre o máis difícil. Bueno, e ademais que eran nenos e nenas pequenos, quero decir, hai un traballo máis... Sí, totalmente. Silvanado, bueno, ¿no? E falando de nenos e nenas pequenos, o meniño do tambor, o tamborileiro da Ramallosa. Ai, madre mía, o tambor era máis grande que él. Claro, a xente que veo en directo... E se non poden rebobinar... Podedes, sí, vai estar subido, queda directo perfectamente. Sí. Raúl, cando poderemos ter os contidos divididos? Cando? Esta noite? Guau, esta noite entonces... É que son os mellores, os máquinas. Un aplauso a Raúl Silva e a José Fernández, os nosos técnicos, ole. Aí están, que Aí mapos. están. Bueno, e tamén temos que agradecer porque o traballo enorme é dos coles, o traballo enorme é das nenas e nenos, o traballo enorme é dos profes e profas, pero as nosas portadoras e portadores, os convidados que se chegaron por aí, tamén os que viñeron cos coles, bueno, pois tivemos aquí de todo, tivemos un traductor, tivemos unha científica, tivemos un artesán de... Xente moza que se asocia para seguir promovendo a cultura. Totalmente, ali en Ordes, e despois, bueno, pois os convidados que tivemos nos neses breves contidos de continuidade, a Mariña Pena, da a Eduardo, da Estrada tamén. Guau, que pasa aquí? Bueno, donde hai talento, pois que podemos dicir, non? Totalmente, bueno, a Eduardo Rial non é da Estrada. No, Edu é de pero dá clase na Estrada. Sí, efectivamente. A Adrián Noia, que bueno, toca en Noia, tal, bueno, non sei, nada. Está hoxe na Pobra do Caramiñal co libro que presentamos. Guau, Laura. Esta tarde.
Ves, que tú ves aquí a traernos as exclusivas. Sí, Daste bueno, cuenta? que vou dicir? Xa que traemos xente talentosa, pois hai que promocionala. Bueno, e despois tamén temos que agradecerlle a Uxía o que nos cedera o lanzamento do A seu... exclusiva. Teríamos que ter un jingle así que puxera exclusiva e temblar así a cámara. Sí, totalmente. Para a próxima edición. Tamén a Bea Camaño, a irmá da homenaxeada nas letras galegas 2026, a Irma Silva, que tamén colaborou nese contido que tivemos, e a María Xosé Porteiro por tamén achegarnos a figura de Begoña Camaño. Laura, ti leras antes as letras a Begoña Camaño, coñecíñala? A ver, podería quedar ben e dicir que sí, pero a verdade é que non a coñecía. Algo que tamén nos fai un pouco reflexionar, porque si unha muller tan importante que non sexa coñecida... E contemporánea, ademais. E contemporánea, claro, que iso é moi importante. Pois igual é un bo punto de partida o deste Día das Letras Galegas deste ano. Bueno, e para revisitar a súa figura, é unha oportunidade tamén. Pois... Unha muller moi atractiva e que a fixeron moi atractiva os coles tamén hoxe aquí. Totalmente, e que todo o mundo que fala dela fala ben. Sí, eso é verdad. Eso é complicado, Eso di moito. Tú podelo decir que todo o mundo que fala de ti fala ben de ti? Bueno, non sei se o podo dicir eu, pero podes preguntar por aí, espero que habrá un pouco de todo. Habrá un pouco de todo, me parece Si bien. te preguntan a ti, igual... Paso palabra. Os técnicos, se preguntan de vos, que falarían ben ou mal? Regular? Pa baixo, bueno. Sempre vai haber quen fale mal. E mira... É inevitable. Que sea por envidia. Efectivamente. Bueno, pois nada, cerramos este directo. Cantas horas chegamos? Cantas horas chegamos a facer? Empezamos ás 10, 5 horas. 5 horas. Bueno, moi ben, bueno, moi ben, ¿no? Sí, ¿Qué? sí. Po ano facemos 10, va. Sí. Quen aguantará? Pois gracias a ti tamén, Laura. Gracias a ti, Josema. Sempre un placer estar Sí. aquí contigo, con esos técnicos maravillosos. Con esos técnicos maravillosos. Sí. Que facer? Traballar con xente maravillosa é Guau. como estar no recreo no cole. Que yo digan a Toño Moreno. Pois nada, que nos vemos en China en decembro. Ti vas? Bueno, si me queren invitar eu vou, Bueno. Pero igual vimos un pouco escasos de tempo para preparar o chino. Lo vemos. Practicamos. Alguén haberá que falar en castellano ou galego ou portugués. Contactamos con algún traductor. Mira, direiche que un dos... Wow. Que cando Begoña Camaño fixo o programa Andando a Terra Ajá. de especial de China para falar cunha profa que era dali da universidade, falou en portugués. Será verdad. Toma, Toma. para que vexas. Pois entonces aprendendo portugués chegamos para decembro. E con galego entendémonos perfectamente. Sí. Ao final Hai a unha lingua ponte. portugués, Galicia non hai fronteiras. Ponte al bar de arriba e ponte al bar de abaixo. Efectivamente. Pois despedímonos xa, deixámosvos con un pequeno resumo. Seguramente non fai xustiza a todo o que pasou aquí durante toda a mañán, pero un pequeno resumo do que deu de sí a xornada radiovisual interescolar multimedia aquí en Santiago de Compostela. Llorando.